Moi boa tarde a todos e a todas. Imos dar comenzo a este pleno do Concello de Fene de 2 de decembro de 2021 con 12 puntos na orden do día e 2 palabras pedidas. O punto primeiro, a aprobación se procede da acta do pleno ordinario do 4 de 11 de 2021. Se hai algunha aclaración? Pasamos ao punto número 2, dación da conta das resolucións da Alcaldía dende o número 1275/2021 a 1431/2021. Non sei se hai algunha... Pasamos ao punto número 3, dación de conta do período medio de pago en morosidade correspondente ao terceiro trimestre do exercicio 2021. Doi a palabra ao concelleiro de Facenda. Boa tarde. Deso conta xa na comisión. Esta información, como sempre, además está xa colgada na web municipal, pero, só indicar isto que, como se dixo na comisión, que o período de pago neste terceiro trimestre resultou de 8,43 días, que foi a metade do período anterior, que foron 16,16, e casi a metade do primeiro trimestre, que foron 30,04, que estaba aí no límite do legalmente establecido. Alguna intervención? Pasamos ao punto seguinte, punto número 4, dación de conta da execución orzamentaria trimestral correspondente ao terceiro trimestre do exercicio 2021. Doi a palabra ao concelleiro de Facenda. Este tamén se deu conta xa na comisión con todos os informes e toda a documentación estadística de como vai o Concello a estas alturas de terceiro trimestre. O relevante vai ser como liquidemos, como rematemos o ano agora a 31 de decembro, que se sabrá dentro de uns meses. A cuestión aí, para mí, significativa, que o remanente de tesourería para gastos xerais axustado é de 3 millóns nese momento, de 3.250.000 euros, que o equilibrio financiero está en 1.593.814 e que en ese momento de setembro tiñamos 1.023.000 en fondos líquidos. O nivel de execución orzamentaria en ese momento tampouco é o relevante, pero, xa superábamos o 50% e o relevante será, como digo, como rematemos o ano, tanto en gastos como en ingresos. Alguna intervención? Partido Popular. Si, nos, en relación con este punto, xa llo facíamos chegar ao concelleiro de Facenda na mencionada comisión. O que votamos en falta é que se nos dé traslado dunha execución orzamentaria na que se prevean o grado de execución, nunca mellor dito, das distintas partidas. Aquí o que se nos dá é por capítulos, temos un grado de execución de determinados impostos directos e indirectos, pero sin especificar os cales son, unha práctica que creo que o Goberno está cumplindo o trámite, dándonos traslado do que se lle remite ao Ministerio de Facenda, pero que realmente a oposición quere saber máis para saber en que partida non se está executando un orzamento que, curiosamente, é moi recente. Nese sentido, tamén a hora da recaudación, tampouco podemos ver refletido neste documento que se nos dá traslado, por exemplo, o tema das plusvalías que se nos facía referencia outro día, o grado de execución que teñen no mes de setembro, entendemos, aínda que estemos en decembro, isto se remite o terceiro trimestre do ano. En ese sentido, yo facíamos constar o concelleiro de Facenda e xa aproveitamos esta ocasión para reiterar a nosa petición feita na comisión que queremos o grado de execución orzamentaria por partidas. Moitas gracias. Gracias. Concelleiro. Se é posible, o transmitiremos. En todo caso, o relevante, digo, se é posible técnicamente, eu supoño que sí, pero, en todo caso, o relevante non é saber de todo o conxunto se é relevante o tema de plusvalías, porque hai unha sentencia que para o seu cobro, e se é relevante porque chegamos a donde chegamos e quedou unha parte sin cobrar que estaba lista, sin recaudar. Pero no resto de impostos, tasas, tanto en ingresos como en gastos, o relevante é como se pecha o ano, é dicir, agora, porque o estado de execución
de, por exemplo, o IBI en setembro, pois non é relevante. O relevante é pechado os 12 meses, con todos as demoras que se puderon pagar e, bueno, con todos os retrasos que puido haber e con todos, é dicir, porque o período voluntario rematou no cuarto trimestre, non no terceiro. Entón, bueno, pareceme correcta a petición, pero, bueno, en todo caso, digo que aí o relevante, o interesante, para ver como van as contas do Concello, é, por exemplo, o tema da plusvalía, ese sí, porque é un imposto que, por sentencia, se parou de cobrar e que non é dun padrón fixo, é dicir, que non se sabe a priori canto se vai a ingresar, non? Gracias. Nada máis. Pasamos... perdón. Vale. Sí, sí. Mire, lamentablemente, bueno, primeiramente, técnicamente, espero que non surxa ningún problema, máis que nada porque hasta agora nunca houbo. A hora de tramitar e de dar traslado da execución do orzamento, pois non o houbo. Gobernar a quen gobernase, o traslado da execución orzamentaria trimestral pois era un traslado bastante completo, no sentido que o estamos solicitando, non? Gobernar a quen gobernar. Entón, entendemos que non debería existir ese problema e que por eso yo pedíamos tamén na comisión. Dito isto, lamento moito, por unha parte, facer referencia á plusvalía, pero, bueno, creemos que é importante, bueno, porque vostede fai a alusión a esa sentencia que a declaraba inconstitucional, pero que o que está claro, que o que lle comentábamos na comisión, que estamos falando dunha sentencia moi recente. A recaudación pois comezou 1 de xaneiro do ano 2021, estamos en decembro do ano, o sea, empezou ao principio e a sentencia é extremadamente recente. Pero dito isto, non solamente nos interesa eso, tamén nos interesa a execución do gasto, pois, por exemplo, o tema do SAF, o tema das axudas de emerxencia social. Iso todo é unha información que nos solicitamos, lle volvemos a reiterar, e nos gustaría ver o documento da execución trimestral, pois, efectivamente, por partidas. E máis agora, cando estamos casi finalizando o ano. E por eso, nese sentido, non solamente ese imposto, claro que a recaudación fase unhas previsións iniciais, pero non da plusvalía, do oicio, etcétera, etcétera, de todo, máis ou menos estimadas en función do que se está recaudando. En eso estamos de acordo, igualmente do gasto, e a veces se queda corto, e a veces incluso sobra. Por eso, e por iso é a nosa solicitude de información, non solamente dos ingresos, senón tamén das áreas de gasto, de cada unha delas. Correcto. Pasamos, entón, ao punto número 5. A aprobación se procede da proposta da Alcaldía da aprobación inicial da modificación da ordenanza reguladora das axudas económicas municipais para a atención de necesidades sociais. Ten a palabra a concelleira de Servicios Sociais. Boa tarde a todas e a todos. Bueno, pois con respecto ás ordenanzas de Servicios Sociais, outro día me preguntaban si era necesario o informe de intervención. No correo teñen hoxe, bueno, pois unha dilixencia que se fixo por parte de intervención no que se informa favorablemente a proposta de modificación das ordenanzas, non? E despois, con respecto ás variacións que teñen as ordenanzas, con referencia a que temos actualmente, bueno, pois nas anteriores había 3 modalidades de axuda. Neste caso, nas ordenanzas actuais, nas modificadas, hai unha serie de axudas que se engloban nos apartados que van da A letra N e que están todas elas tipificadas coa cuantía que lles correspondería percibir por todas as axudas, digamos que están enumeradas pois polo seu obxecto e coa súa cuantía. Se eliminou o tema dos vehículos na unidade familiar. Se ampliaron todas as cuantías económicas das axudas e se tratou de axustar o máximo posible a situación actual, sobre todo despois deste último ano que se sufriu bastante polo tema da pandemia. Se reduxo o plazo de resolución das solicitudes, que pasan de 3 meses, que están no momento actual, a 30 días para resolvelas unha vez que no expediente de solicitude conste xa toda a documentación requerida. A partir dese momento, en lugar de 3 meses, serán 30 días para resolverlo. O plazo de solicitude tamén se ampliou. Na actualidade se poden presentar solicitudes de axudas municipais ata o 15 de novembro
e coa nova ordenanza se poden presentar durante todo o ano. A modificación do plazo de xustificación tamén foi cambiado, xa que, estábamos notando que cada vez, sobre todo en persoas que viven soas, pois que, había con moita frecuencia a solicitude dunha ampliación de plazo para xustificar, o cal daba, moitísimo máis traballo para informar, sobre todo as traballadoras sociais e todo isto. Entón, polo tanto, eso tamén se variou. E na propia resolución das axudas xa consta un plazo de 3 a 6 meses para xustificar a axuda otorgada e que incluso estes 6 meses despois poderían ser revisados. Os pagos anticipados, que na ordenanza actual veñen estipulados con criterio de excepcionalidade, na nova ordenanza se elimina precisamente o termo de excepcionalidade e será valorado pola traballadora social de referencia para que poida ser algo habitual, porque era algo que realmente se estaba pedindo cada vez máis o pago anticipado. E se fai tamén un cambio no que se refire á unidade de convivencia, xa que se ven observando, sobre todo tamén a partir do tema da pandemia, que en ocasións conviven 2 ou máis unidades de convivencia nunha vivenda, o que motiva que se valore con outro criterio. E, así, por enriba, estas son un pouco as modificacións máis destacadas que se fixeron. Non sei se hai algunha pregunta. Gracias. Partido Popular, alguna intervención? En primeiro lugar, en canto a primeira intervención, como comenzaba a concelleira de Servicios Sociais, efectivamente, na comisión este expediente se leva a Comisión de Servicios Sociais esta ordenanza acompañada dun informe de Secretaría. A pregunta ao Partido Popular era se era preceptiva, obligatoria, que existira un informe de intervención, nos parecía, porque como ten un certo contido económico, pois entendíamos que debería de ser así. Di a señora concelleira que hoxe temos no noso correo, tivemos unha dilixencia, da tuvemos ás 5:23 da tarde, ás 5:23 da tarde. Entón, en primeiro lugar, tirar das orellas o Goberno municipal por traer os expedientes incompletos a este pleno despois de tanto tempo, porque non quero mentir, pero igual estamos falando dun ano que lle levamos preguntando por esta modificación desta ordenanza que usted nos comentaba que estaba pendiente, que estaba elaborada pola parte de Servicios Sociais e pendiente de informes técnicos, xurídicos e económicos. Non queremos poñer en dúbida a súa palabra, pero os feitos demostra que as circunstancias e as cousas non foron tal como usted nos relataba, pleno tan pleno, non? Dito isto, é dicir que non vai sen tempo a reforma desa ordenanza que realmente estaba obsoleta en moitos puntos, pero en concreto co tema da propiedade dese vehículo que eximía, cosa que impedía que un veciño puidese optar a esas axudas, pero realmente a situación mudou 180 grados con esta pandemia que acabamos de vivir e que estamos a vivir. As situacións das familias pois variaron, por desgracia, para mal, non? Co cual, dai a maiores a premura desta reforma. O que lle dicíamos, a eliminación do vehículo era algo clave que se recolle aí. Nos entendemos, decía a concelleira, que as subidas que se adaptan a esta nova situación de pandemia que estamos a vivir, creemos que despois de todo o gasto que se está a asumir neste concello, pois que se han quedado vostedes un pouco coxos nas súas pretensións. Unhas subidas que non son para nada nin siquiera chamativas, non? Para poder axudar a alguén. Por exemplo, falamos do tema da electricidade con 200 euros, con esta subida que se está a producir, pois é prácticamente inasumible que unha persona teña unha familia unha vida digna con esta axuda que estamos a ofertar. Si ben é certo que existe o bono social, non toda a xente que ten unha situación económica desfavorable pode acceder a ela, porque tamén depende do tipo de factura que teña. Entón, nós, nese sentido, consideramos que aí se quedaron bastante cortos. En canto ao plazo de resolución,
vemos que baixamos a 30 días desos 3 meses. Nos lle solicitaríamos ao Goberno que o replantexase, que baixase esa temporalidade de resolución, porque todos sabemos que nos trámites administrativos, pois nos expedientes, pois moitísimas veces hai que requerir, subsanar, pois mesmo unha representación, unha autorización, que eso supón concederlle ao interesado, evidentemente, máis de 10 días, o cual, esos 30 días nunca van a ser reais. Nos atopamos con concellos, como, por exemplo, o Concello de Ares, que tamén mudou a súa ordenanza, establece un plazo máximo de resolución de 8 días, que realmente non o son, porque efectivamente se poden facer requerimentos, pero que nos tememos que esos 30 días se van a convertir ao final en 3 meses. Creemos que sí se pode, porque vemos os exemplos nos concellos limítrofes reducir ese plazo de resolución e creemos que neste caso pois que se quedaron vostedes cortos. Tamén nos din que se aumenta o plazo para a xustificación. Non entendemos cal é a ventaxa que se lle pode conceder a unha persona con 6 meses de plazo para xustificar con esa ampliación. Nos parece que demorar, precisamente, a tramitación dun expediente no que nos atopamos en diversas ocasións con que non se justifica e o mellor que hai que facer un expediente de reintegro desa subvención, co cual é moito máis perjudicial para a persona solicitante. Creemos que en vez de ventaxas serían desventaxas para os usuarios. Se usted non lo explica, pois moitísimo mellor, non? Di vostede que en canto aos pagos anticipados se cambia, antes era un criterio de excepcionalidade, pero agora o cambian a criterio do instrutor, non? Bueno, un criterio dun instrutor, pois me parece bastante máis, non sei se vostedes o que queren decir que sempre as van dar un pago por anticipado, que para eso cual deberían deixalo reflexado na ordenanza, sería moito máis legalista para todos os usuarios e para todos os solicitantes, unha seguridade xurídica de que todos terían dereito a eso, ou senón o van a seguir establecendo como un criterio excepcional, non? Entonces, tamén, pois nos gustaría que fose modificado, e nos parece, reiteramos, máis legalista, que se establecera que os pagos anticipados serían a regla xeral e a excepcionalidade o resto, non? Despois, tamén, en cuanto ás cantías, falábamos da enerxía eléctrica, co tema da escolarización, por exemplo, nos somos todos conscientes e, ademais, os representantes das catro formacións que estamos aquí pasamos por áreas de goberno. Si é certo que había que modificar esta ordenanza, pero que dunha vez que se fai, co tema da escolarización, pois generalizan vostedes 150 euros por menor. E só para aqueles que estén cursando esa ensinanza obligatoria. En isto enlazo coa solicitude que lle facíamos ao Concelleiro de Cultura co tema da subvención do transporte escolar a Coruña, que, bueno, somos todos coñecedores, que a Xunta o subvenciona hasta os 21 anos, que, bueno, non significa que sea o plazo para terminar unha carreira, pero unha carreira de 3 anos, pois pode ser, co cual xa ese transporte estaría totalmente asumido, pero para casos excepcionais podíase prever, non? Pero que se invertisen precisamente en este tipo de axudas. 150 euros por menor, sen facer distinción entre un estudiante de primaria con un que este na ESO, pois nos parece que había que ter un criterio pois máis distinto, un criterio pois que non generalizara desa maneira, porque realmente os custes dun neno en primaria, dun neno en ESO, non son iguales, non? E que se previra tamén un tipo de axudas para os que xa non están en ensinanza obligatoria, non? Despois, bueno, que lle decíamos da enerxía eléctrica de 150 a 200 euros, totalmente insuficiente. Despois, tamén vemos os gastos farmacéuticos e odontolóxicos. Queríamos preguntarlle tamén se dentro destes gastos entraría precisamente a necesidade dun menor de adquisición dunhas lentes, dunhas gafas. Co tema das barreiras arquitectónicas, nos gustaría que nos explicara tamén se se trata, por exemplo,
da aportación unha cuota dunha comunidade para eliminar ou para instalar un ascensor ou un salvaescaleras, que nos explique vostede un pouco deso. E nada, en principio, reiterar o que lle comentábamos, se nos pode contestar a estas preguntas que lle facíamos, e nada máis. Sí, vamos a ver. Gracias. Non sei se hai algunha outra intervención de algún outro grupo referido a... Nada. Entón, se contestas, por favor. Sí, vamos a ver. O plazo de resolución, que di vostede que 30 días son moitos, normalmente non se está gastando nunca o plazo de resolución. De feito, lle podo decir que esta mañá se levou a Xunta de Goberno unha solicitude que creo que foi presentada, estaba completa, creo que o día 24 ou 25 de novembro, e se levou hoxe a Xunta de Goberno. Quero decir que unha vez que o expediente está completo, solen ser bastante áxiles en resolvelas. Por lo tanto, sí, nos temos visto de 9 a 10 días, pero, bueno, en principio, creo que pasar de 3 meses a 30 días xa é un avance bastante importante, non? Os pagos anticipados, últimamente, sobre todo por motivo da pandemia, se estaban facendo casi de xeito xeral, pero, bueno, en principio foi a aportación que fixeron as traballadoras sociais, un pouco as ordenanzas están a criterio delas segundo o seu traballo, consideraron que era a mellor forma de poñelo. Eu, obviamente, non son traballadora social, non me pareceu descabellada a súa proposta. O tema dos gastos de gafas para menores, sí, entrarían dentro das axudas as gafas para menores. As barreiras arquitectónicas contemplan a parte, co máximo estipulado aí, a parte que a calquera persona de un edificio lle tocaría de poñer nunha comunidade de propietarios, co límite establecido. E despois me preguntaban vostedes polo tema de... un momentiño de... o tema da xustificación. Bueno, pois eu lle explico por qué. A xustificación, sobre todo nos casos onde hai unha familia sola e cobra unha cuantía para alimentos, por exemplo, ás veces non pode xustificar toda esa cuantía para, en ese período de tempo, porque é moito, ou fai acopio de alimentos e xustifica nese plazo, ou senón o que ten que facer é presentar unha solicitude de ampliación de plazo co conseguinte traballo que iso conleva. Desta forma, en función do criterio da traballadora social, xa vai de 3 a 6 meses na propia resolución. Eses 6 meses logo poden ser ampliados, pero mellor xa non serían necesarios. Pero normalmente, xa digo, están feitas a criterio do traballo que día a día levan a cabo as traballadoras sociais. E non sei se me queda algunha cousa máis. O tema da subida da luz que me menciona vostede, sí, é certo, pero de todas formas nós tiñamos xa o borrador das ordenanzas antes do tema da subida da luz. En calquera caso, lle volvo a decir, si por motivos que fosen necesarios houvese que incluso ampliar partida para o tema de que a xente poidese pagar a luz, nós non vamos a deixar a ninguén sin pagar un recibo da luz, independentemente de que consten ou non conste na ordenanza. Gracias. Partido Popular, algunha outra intervención? Mira, canto o tema da ampliación do plazo para xustificar, como decía vostede, antes se presentaba unha solicitud de ampliación de prazo e, evidentemente, tiña un sentido. Non o podo xustificar, non é que non vai a facer o gasto, pero precisamente non o vou facer en este tempo que se me dá, non? Por eso existían mecanismos para paliar esas situacións, pero sí que vostede é consciente de que hai en determinados casos, creo que lle comentábamos antes, en que unha persona solicita esta axuda, se lle concede e despois non pode xustificala porque realmente non a invertiu aí. E se fai un expediente de reintegro, de reembolso ao Concello, como todas as administracións, desa cantidad percibida. Que o mellor estamos falando que en esos 6 meses de resolución dun ano, que o mellor está en unha situación diferente a do principio, co cual imposible que faga fronte a ela. Entón, nos parece que lle pode producir unha situación máis irregular aquela persona que obtuvo esa axuda e que o mellor despois non a pode xustificar. Por eso entendemos que establecer un plazo máis curto de xustificación sería máis seguro a hora de todos os solicitantes, porque o que non a vai a xustificar, non porque non o gastara neso para que foi subvencionado,
senón porque o plazo de execución dese custe é máis largo no tempo, pois xa ten os mecanismos solicitar a ampliación do prazo, non hai outro, e se lle vai a conceder, por unha seguridade para o interesado. Despois, en canto a enerxía eléctrica, nos fala vostede dunha ampliación de partida. É que isto non se trata dunha ampliación de partida. Non, acaba de dicir ampliación de partida, o copié literalmente. Se trata de que as axudas recollen unha modalidade de 150 euros dunha ordenanza que do ano chispún, estamos falando no ano 2021, subiron 50 euros. 50 euros. E que, quero dicir, inda que non vera esta subida exagerada da luz que estamos a vivir todos e a sufrir todos, hombre, durante todo este tempo, a pobreza enerxética está en coñecemento de todos os que estamos aquí e que andamos polo mundo, desgraciadamente, aínda que non fora tan bestial. Entón, esa falta de previsión, o sea, a subida de 150 a 200, pois non se pode quedar amparada en que vostedes teñan a ordenanza xa feita, porque realmente, onde puxeron 150, poñer máis cartos non lle supoñería nada, visto o informe de intervención, a diligencia que se nos daba hoxe aquí. Non requería facer máis números, non requería facer máis contas, simplemente requería cambiar o número aí nese cadradiño. E vostedes non o fixeron porque non lles deu a gana. Entonces, en ese sentido, moi negativamente, non? Despois tamén, que se me quedou antes por preguntarlle, siguen utilizando criterios do IPREN, que non sei se é o criterio que tense que establecer legalmente a hora de cuantificar pois os ingresos que ten que ter unha persoa, unha unidade familiar, para solicitalo. Pero que todos somos conscientes que esa subida que se prevé aquí, por exemplo, unha persona sola en unidade familiar, 1,2 o IPREN, pero que a día de hoxe existe ese salario mínimo interprofesional que vai a supoñer que moitas persoas que non están en situación de pobreza extrema, pero non están nunha situación bollante e que precisamente necesitan estas axudas, teñen o seu traballo, pero o salario mínimo interprofesional está moi ben, pero non chega. O feito de establecerlle esta cuantía do IPREN e non subila máis vai a perxudicar a hora de acceder a este tipo de axudas. Non se plantexaron vostedes subir estes criterios ou basealos noutros, se se pode ser, no salario mínimo interprofesional, que é moito máis elevado do IPREN, non sei, algunha outra cuestión se o baraxaron. Sí, este tema se valorou e se estivo entre as dúas opcións do IPREN ou o salario mínimo interprofesional. O que sí se decideu polo IPREN foi porque o criterio das traballadoras sociais foi que era moito máis beneficioso para os usuarios e as usuarias. Bueno, de todas formas, eu o que sí lamento é que en este tempo, desde que teñen as ordenanzas, non nos houbesen plantexado algunhas cousas que vostedes entenden que se pode mellorar porque houbéramos falado e houbéramos podido modificar cousas. Están para que fagan aportacións tamén, non para que digan sí ou non. Poden facer aportacións, porque eu lembro, por exemplo, a última que se fixo, que a fixeron vostedes, os demais partidos que estábamos na oposición requerimos por activa e por pasiva, por exemplo, que se quitara o tema do vehículo. E non houve maneira de que se quitara o tema do vehículo, pero nós naquele momento sí fixemos algunha aportación, que vostedes recolleron ou non. Entón, as ordenanzas están para mellorar, e se pode ser melloralas entre todos. Sí, algunha outra intervención? Sí. Mire, señora, para aportar hai que verse. O Partido Popular recibiu esta ordenanza, pese a preguntar por ela en determinadas situacións. Vostede nos dixo por activa ou pasiva que a tiña redactada, que dependía dos informes xurídicos e de intervención. Creemos que non. A vista dos informes, creemos que non. Pero, bueno, igual non estaban onde tiñan que estar, vale? Pero para aportar hai que falar. Se vostede tiña ordenanza, pudo haber dito, aparte de estar nos servicios xurídicos, lles vou a pasar unha copia, e se vostedes queren aportar algo, aportan. O Partido Popular é coñecedora desta ordenanza coa convocatoria da Comisión de Servicios Sociais que foi o martes pasado, que viña acompañada xa do seu informe de secretaría. Usted non tiña intención de cambiar absolutamente nada, nin de que o Partido Popular lle cambiara nada. Ahora, se a vostede non lle gusta a crítica, que
que se lle fai desde a oposición, porque a aportación do Partido Popular vai a dar a usted igual. O sinto, pero lle vai a dar a usted igual. Eso é usted consciente, porque se non fora así, tería feito todos os medios posibles de a 6 concelleiros, a 1, a 2, mira, teño ordenanza, queredes aportar algo? Lle daba igual, a nosa opinión. Dito isto, o Pleno, que parece que non o queren entender, é a maneira de expoñer, porque se vostede nos dera a oportunidade de aportar, nos podía tirarnos das orellas hoxe, e dicirnos, non era este o momento para aportar algunha cousa, pero este é o momento para debatir un punto que vostede trae, e nos aquí facemos constar as nosas consideracións, no sitio e no lugar donde se nos dá a oportunidade de facelo. Porque se vostede chamara a calquera dos 6 concelleiros para que se reuniere con vostede, para que lle botara un ollo, entonces hoxe sí que podía tirar das orellas. A buena hora me lo dice usted, que ya me reuní con su compañero, que se lo mandé. No, pero as cousas non foron así. Entonces aquí terá que vostede escoitar esas críticas. E tamén lle rogamos e lle pedimos que isto non é definitivo, que a pode volver a reformular despois de tanto tempo, e que lle bote un ollo, porque estamos en decembro do ano 2021. Isto empezou en marzo do 2020. Entonces, principios de ano, lle volve a dar outra volta. E se quere, tamén nos reunimos, non haberá ningún problema. E lle facemos estas consideracións. E igual, volvemos a botarlle outro ollo e hasta vemos outras cousas a maiores. Vale? Dito isto, cando di vostede o IPREN, que é o último que xa llevamos a engadir, que tamén nos gustaría que o tiveran en conta, non vamos a cuestionar o criterio dos técnicos, pero sí consideramos que non pode ter moita cabida que o IPREN, estando en 700 e pico euros, case 800, o salario mínimo interprofesional está máis alto, como vai a ser máis favorecedor para un solicitante. Non, eso non é así. Pero, bueno, esperemos que este seña o primeiro paso para que logremos traer unha ordenanza de servicios sociales acorde á situación que, desgraciadamente, estamos a vivir todos. O Partido Popular vai se abster neste punto. Entendemos que é unha boa medida, non vai sen tempo, que se traiga esta ordenanza ao Pleno, pero vemos que ten algunhas carencias que deben de ser solucionadas. Neste caso, o Partido Popular se ofrece a facerlle partícipe de todo isto, por escrito, personalmente, cando vostede queira, e de reformular esta ordenanza que hoxe se aprobará. Non sei se hai algunha outra intervención ou pasamos á votación. Solamente mencionar que, independentemente de que este sea o foro para poder debatir todo o que vostedes queiran, eu entendo que as comisións informativas están para algo tamén. E no período entre a comisión informativa que vostedes tiñan a ordenanza, hasta hoxe que veo o pleno, poderían tamén facer as súas achegas. Entendo que non teño que andar eu detrás de vostedes. E despois tamén hai outra cousa. Tiñamos algo, non sei se vostedes se lembra, que era unha xunta de voceiros, que vostedes xa dixo, a mí me llamáis cando haya algo importante. Entonces, vale. Entón, se deixaron de... Bueno, non é... Perdón, que non rematei. Nós seguimos facendo as xuntas de voceiros. O mismo día, os luns, antes do pleno, todos os luns antes do pleno. Ás 9, como sempre, non variou nada. Se vostede o sabe e non ven, pois considero que vostede non tiña interese en vir a debatir nada. Moi ben, procedemos á votación. Señor alcalde, por alusións que son personais, que de verdad, o sinto moito, señor alcalde. A min usted, cada vez que me chamou, e me gustaría que o deixara clara, e que en privado, non digo aquí no pleno, a min vostede, cada vez que me chamou, a min, un membro do Partido Popular, estuvo presente. Eso me gustaría que quedara claro. Eu creo que escudar a inactividade ou a ineficacia en falacias, porque xamais na miña vida ningún membro do Partido Popular falou das xuntas de goberno hasta que non estén regularizadas e cada vez ni se dixo cando seña algo importante. A nós, cada vez que nos chamou o señor alcalde, como calqueira do resto, o que pasa é que sempre chama o señor alcalde, pero incluso o concelleiro de Facenda, pois estuvo aquí presente para tratar algún tema, avisar de vais elevar esta modificación. Se lle colleu o teléfono, se falou con el, e nos vimos aquí, se non foron calqueira dos dous voceiros do Partido Popular, outro compañeiro do Partido Popular. Entonces, con esa excusa, deixo xa, porque ten moi pouco recorrido, señora.
Procedemos á votación do punto número 5. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Apróbase por maioría absoluta. Pasamos ao punto número 6. Aprobación se procede da proposta da Alcaldía de aprobación inicial, aprobación se procede da proposta da Alcaldía de corrección de erros da terceira modificación de RPT do Concello de Fene. Dou a palabra á secretaria para esta aclaración. A proposta dio o seguinte: o Pleno do Concello de Fene, na sesión extraordinaria de 24 de novembro de 2020, acordou no seu punto primeiro a ratificación de erros da relación de postos de traballo da RPT e a súa terceira modificación. A proposta de modificación da segunda RPT, entre outras, justificábase coa necesidade de amortizar o posto 6621, responsable de conserxerías. Non obstante, o anexo 1 do acordo adoptado omítese por erro involuntario un posto de traballo coa numeración 610012, coa denominación conductor, de xeito que procede a súa corrección. Polo tanto, propónse como acordo ratificar o erro advertido no anexo 1, incorporando o posto de traballo co código 610012. Gracias. Non sei se hai algunha intervención. Se non hai ninguna intervención, pasamos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Apróbase por maioría absoluta. Pasamos ao punto número 7. A aprobación se procede da proposta da Alcaldía de aprobación inicial da modificación puntual do Pexón para a delimitación dos núcleos rurais dos Bullos, o Redondo, o Feal, Lubián e o Piñeiro. Paso a palabra ao concelleiro de Urbanismo. Bueno, estamos ante unha modificación que, desde o meu punto de vista, e eu creo que de todos os presentes, é a máis importante dende o plan parcial do polígono de Vilar do Colo no 93, e é tanto en extensión como en alcance. O Pexón en vigor é un Pexón que tuvo o infortunio de ser aprobado xusto nun cambio, xusto coa entrada en vigor dunha nova lei do solo, co cal todo o traballo feito xa entraba en certas contradicións. Entón, o noso Pexón, fundamentalmente, delimita un gran espazo de solo urbano, no que non vou entrar, e un gran espazo de solo rústico, e non hai unhas zonas de transición. Nese Pexón se identifican como solo rústico por urbanizar, pero que na práctica non se podía construir vivenda unifamiliar, que é unha das grandes demandas que existen en Fene. E o que se pretende nesta modificación puntual é que, por un lado, esas zonas de transición entre o urbano e o rústico se consoliden como solo de núcleo rural. Isto só é unha parte de todo o que se pode facer no noso concello, pero é importante. Eu tamén o dixen nos distintos foros, ámbitos e espacios, tanto dentro do Concello como fora, se estes 5 núcleos van adiante, que supoñen xa un importante espazo no territorio do noso Concello, intentaremos seguir avanzando neste sentido á par que se continúe coa modificación de todo o Pexón, pero sendo conscientes que isto en trámite que empezamos en agosto do 20 e que en agosto do 22 pode estar listo. É dicir, podemos dar pasos máis cortos paralelamente a que o conxunto do Pexón, que en menos de 6 ou 8 anos é imposible, vendo a tramitación dos plans, que estean en vigor. E así, cando menos se lle pode dar saída a unha demanda importante e a unha realidade. O Concello de Fene ten estendido servizos durante moitos anos a moitísimas zonas do Concello, servizos de auga, de saneamento, de asfaltado, de alumeados, que actualmente se manteñen en solo rústico. Ademais, coa característica que moitas veces pasamos directamente do urbano ao rústico sin nada que nos faga de barreira, de colchón ou de espazo, digamos, de transición. Entón, é moi importante que dentro dos ámbitos da periferia
periféricos do que está delimitado como urbano se poida facer isto. Destes 5 núcleos, é obvio que Magalofes, desde 1974, desde o primeiro plan de urbanismo, foi catalogado como urbano. Desde o punto de vista meu, coa actual legislación, é unha anomalía. O que é Magalofes, no seu conxunto, é núcleo rural, nunha gran parte, que é o que se pretende hoxe aquí iniciar, e en gran medida outras zonas xa son solo rústico de distinto tipo, e só se contemplaban pequenas zonas de solo de núcleo rural, nas zonas máis periféricas da propia parroquia, como pode ser a Fonte Nova, que collía apenas 2, 3 casas. Que ese non é o concepto de núcleo rural que na actualidade ten a legislación. O concepto de núcleo rural é un concepto onde se mestura o ámbito residencial, o ámbito da vivenda unifamiliar, con usos terciarios vinculados a esas vivendas, ben señan agrarios, de horta ou de pequenas explotacións, dende o sector terciario, hostelería e turismo, a calquer profesional que teña un pequeno taller na súa vivenda. Entón, esa é a vocación, esa é a intención desta modificación, e, como digo, se sae ben, agora se aproba, inicialmente se notifica a todas as persoas propietarias das zonas nas que se modifican un período de 2 meses para alegacións, que además son consciente que se van facer algunhas interesantes, e a partir de aí a contestación desas alegacións e continuar con toda a tramitación hasta a aprobación definitiva. Eu conto que daqui ao verán podamos estar en ese punto de aprobación definitiva, e o tempo dirá se efectivamente foi un acerto esta modificación puntual, que eu teño bastante claro, polo que vexo e polo que escoito, que sí. Gracias. Alguna intervención, Partido Popular? Bueno, nos queríamos saber, primeiro nos sorprendía este goberno, non? Todos somos conscientes da reforma que se está a producir tan tardía do plan de urbanismo para adaptalo á lei do solo de Galicia, pero primeiro que nos atopamos este goberno que nos fai unha modificación puntual do Camiño do Regueiro, non? É algo que ainda a día de hoxe non entendemos, non podemos comprender nin as circunstancias, nin os motivos que levaron a este goberno a facer esa modificación puntual, non? Pero que despois nos atopamos con 2 modificacións puntuais máis a maiores. En concreto, temos esta, que nos trae, que afectan a outras 2 parroquias, como son os Bus, o Redondo, o Feal, Lubián e o Piñeiro, non, en Maniños. Non podemos entender cal é a necesidade por parte deste goberno de, en vez de poñerse a traballar no que sería a reforma do plan, que falaba vostede, que este proxecto que vostede trae aquí comenzaba en agosto de 2020, creo que acaba de decir, non tomei nota, e que posiblemente no 2022, 2 anos despois, estará en camiño. E non entendemos porque o primeiro argumento que vostede vertía e que nos decía que estas modificacións podíanse asimilar ás modificacións do plan de urbanismo en relación co polígono industrial de Vilar do Colo. Entonces, me gusta que vostede faga alusión a eso. O Bloque Nacionalista Galego votou en contra da modificación. O Bloque Nacionalista Galego votou en contra da modificación dos usos da modificación do plan de urbanismo en relación co polígono industrial de Vilar do Colo. Sí, cando trouxe o Partido Popular. O que despois, sendo alcalde, o señor Juventino, na legislatura 15-19, veu a aprobación definitiva e non o votou para atrás. Solo jorobaría. Pero o Bloque Nacionalista Galego estaba en contra da modificación do plan en relación co polígono industrial de Vilar do Colo. Unha modificación que fixo Gumersindo Galego, sendo alcalde deste concello, e que, para exemplo, o estamos vendo. Supermercados, funerarias, empresas, un sitio que parecía Walking Dead, aquelo. Non había nada, nada de nada, gracias a esa reforma. Pero vostede sabe cal é a diferencia
Entre aquela proposta que se aprobou, non co seu apoio, pero que se aprobou, esta, que só tiñamos un polígono industrial. Non é que tuéramos o polígono de Vilar do Colo e o polígono de Perlío. Non, tiñamos un solo. E sabe por que lle digo isto? Porque non entendemos estes cachiños que están vostedes a traer cada certo tempo. Entonces nos gustaría saber que criterio están vostedes adoptando para coller a parroquia de Magalofes, para coller unha zona de Mariños, para coller unha parte da parroquia de San Valentín. E tamén queríamos saber, van a continuar vostedes, bueno, polas súas palabras, parecía que sí que van a continuar neste sentido. Entón, queríamos saber por qué. Por que non traballan en adaptar o plan de urbanismo á lei actual? Por que non traballan nese sentido? Decía vostede, vamos a facilitar en Magalofes a construción de vivendas. Mire, eu, sinceramente, lle quero dicir unha cousa. Non sei dende que está vostede como responsable de Consellería de Urbanismo, pero, bueno, neste lado, houve dos concelleiros de urbanismo, déronse licencias en Magalofes. Pero es que antes de nós, houve outro goberno, no que había un concelleiro de urbanismo, un alcalde, e se daban licencias de construción en Magalofes. Nós, en un primeiro momento, nos non vamos a votar en contra disto. Non vamos a facer como vostedes no polígono de Vilar do Colo. Nós non vamos a votar en contra disto. Porque, en primeiro lugar, nos parece que pode ser, bueno, pode ser, non, vai a ser beneficioso para os veciños que están afectados. Pero iso a curto plazo, porque a largo plazo nos gustaría preguntarlle se este tipo de actuacións en determinadas áreas, pois, por exemplo, van a afectar a esas obligacións que ten o Concello neste caso, ben seña con financiación propia ou con financiación de outras administracións, a hora de dotar con servicios básicos a estes núcleos rurais. Nos parece unha pregunta máis importante e máis tendo en conta a modificación que se trae aquí dunha parroquia en concreto como Magalofes, e logo na parte de Sillobre, co tema do abastecemento, o tema da auga. Vai ser este un impedimento para que por parte do Concello se tramite e se finalice o abastecemento na zona de Magalofes e Sillobre. Nos é que realmente tamén queremos preguntar que criterios lle levan para elixir estas determinadas zonas. Nos explicaba a Magalofes, do Piñeiro nos dixo absolutamente nada e nos gustaría saber, como vostede, non sei, o facía así coa cabeza que sí, cal van a ser as próximas modificacións que teñen vostedes pendientes, que parroquias son as elexidas, por que se elexiron estas, por que se elexiron esas zonas, porque realmente é algo que non temos claro. Magalofes nos fixo unha pequena explicación que podemos compartila. Ahora non podemos asumila en totalidade, porque licencias se daban. Non sei se agora vostedes teñen algún impedimento polo tema do abastecemento, etcétera, etcétera. Licencias se daban. Entón, que nos explico un pouco máis. Nos queda aquí o Piñeiro na zona de Maniños, que tampouco o entendemos moi ben. Non sei se hai algunha intervención de algún outro grupo. Dou a palabra ao concelleiro. Mire, non sabe do que fala. Non sabe do que fala. Digo yo de verdade. Se soupera do que fala, revise a grabación e revise as comisións. O do Camiño de Regueiro, vamos a ver, a Administración temos unha responsabilidade cos veciños do noso Concello. O Camiño de Regueiro se abreu nos anos 90 concesión voluntaria dos veciños e das veciñas daquela zona, excepto 2 expropiacións. Logo de que eses veciños cederan, teñen que saber que pediron licencias para facer os peches das súas fincas, a maioría, xa naquela mesma época, e en anos posteriores, e se lle dieron licencias. Ben, vostede debería de saber que a cartografía que sostén o actual pexón é anterior á apertura dese camiño. Entón, a superposición da cartografía do pexón actual coa realidade viña a decir que indo hacia Neda os muros teñen que estar casi 2 metros á esquerda e os da dereita teñen que estar no asfalto. Vale? Co cal tiñamos un problema real á hora de dar as alineacións dese vial. Os técnicos actuais superpoñían as planimetrías e aquilo non coincidía nada con nada. E todo o que se fixo foi poñer as líneas a 11 metros de ancho de vial, que é o que hai, e iso se explicou na comisión informativa.
É unha rúa na que aínda quedan parcelas sin edificar. Co cal, cada licencia que se pedira iba a ser un problema para un lado e para outro lado. Problema que se resolveu. E, ademais, por interés público, queda que ora a ambos lados do asfalto temos un espazo no que se poden facer unhas beiras rúas que ata agora non se podían facer porque non se axustaban ao Plan Xeral de Ordenación Municipal. Eu xa sei que vostedes lles daba bastante igual eso. Botaban material e xa está. Pero se queremos facer as cousas correctas e que se axusten a cabeza que ten de cada paquete aí, se queremos que as cousas se axusten e que os técnicos podan facer os informes correctos e adecuados ao que é a realidade teórica, non sei para que preguntan, porque preguntan para estar de conversa. A realidade teórica si están conversando, entre vostedes metes dou a explicación. A realidade entre a planimetría existente agora coincide co que fixeron os veciños de acordo co propio Concello. Non é de recibo que uns veciños cedan e que agora o Concello lle diga que o seu muro está mal. Non é de recibo. Entonces, se solucionou ese problema. En Magalofes, en Lubián e en Piñeiro, igual que en moitas outras zonas do noso Concello, coa normativa actual na man, non se poden dar licencias de vivendas e non se poden dar. Vostedes sei que tiran algunha, pero non se poden dar. Non teñen os informes favorables. Por tanto, vostedes poden decir que poden saltar os semáforos en vermello, pero iso é o seu problema, non é a realidade. A realidade é que para facer, se non, enséñeme cantas licencias teñen dos últimos anos con informes favorables. Entón, a cuestión é, empezamos por aí, porque había que empezar por algún sitio. O Pexón está contratado, eso non saben, e eu xa dixen que íbamos a continuar coa súa tramitación. Está orzamentado e se vai a continuar coa súa tramitación. Pero ao mesmo tempo que se dan pasos longos, que é modificar un Pexón, hai que dar pasos curtos para que cousas concretas se podan arranxar. A zona de Piñeiro ten todas as casas fora de ordenación, todas. Pero fora de ordenación 90.1, ocupando o vial. E por que ocupan o vial? Porque o Pexón no seu momento preveía un vial de desagüe do polígono de 25 metros de ancho por esa estrada. Esa estrada mide 25 metros. E vostedes van por ali, prácticamente todas as casas están en unhas condicións bastante pouco cuidadas. E os que as cuidan renunciando ao valor expropiatorio. Non ten sentido cando xa hai un vial aberto por arriba. Hai que modificar o ancho dese vial, e é algo que se pode facer a curto prazo sin esperar a revisión de todo un plan de urbanismo. E se deixa un núcleo con certa capacidade de rehabilitación e incluso de medre. Non moi grande, pero polo menos os que viven ali poden arreglar as súas casas e non estar condenados a velas caer ou a perder o seu valor, o seu incremento de valor. É un ben para o conxunto do noso Concello. E mire, e Lubián exactamente igual. É un núcleo que é de libro. Miramos as fotos aéreas do ano 50 e pico, e Lubián é exactamente o mesmo núcleo, coa identidade propia. É dicir, é a definición que di a Lei do Solo de Galicia do que é un núcleo de solo rural tradicional. Entón, é de xustiza que eses espazos se vayan recompoñendo e indo ao sitio que tiñan que ser. E en Magalofes, se ampliamos a zona dos Cadavás e a zona do Feal, que eu creo que teñen o mesmo dereito a poder facer vivenda unifamiliar igual co resto da parroquia no ámbito das modificacións destes núcleos. E se vostedes collen o plan, e aparte, xa lle digo por onde van ir, se vostedes collen o Plan Xeral de Ordenación Municipal de Fene, ven unha gran mancha de solo urbano e, por outro lado, se ve unha franxa toda gris que pon suelo rústico apto por urbanizar. Pois os núcleos hai que definilos aí. E foi o que fixemos, definilos en ese solo rústico apto por urbanizar. E se van ir seguir definindo agora e na propia tramitación do plan. É un traballo que queda adiantado. E eu xa dixen, probamos con isto, con estes 5, eu digo claramente, probamos con estes 5, e se a cousa sai ben, seguiremos nesa mesma línea, porque en 2 anos seremos capaces de facer unha importante modificación de todo ese suelo rústico apto por urbanizar e poñelo donde é suelo de núcleo rural, con servizos, con dotacións xa públicas investidas e onde se pode concentrar unha certa cantidad moi sostible de vivenda coas propias infraestructuras que hai de auga
e saneamento, e luz e asfalto na inmensa maioría dos casos. E ese é o criterio. É ter iniciativa política desa que vostede sempre di que non temos, pero resulta que nos últimos anos é o que se fixo neste pexón. É dicir, vostede ven aquí a preguntar por que se fixo isto e a miña pregunta é por que vostedes non fixeron nada. Partido Popular. Eu creo que ten máis que iniciativa política, ou mellor, idea política, que iso que o Partido Popular non lle gusta nada, porque aquí se está a gobernar para todos, non? Bueno, non nos contestou vostede a que criterios o levaron a chegar a estas parroquias. Non nos contestou absolutamente por nada. Porque, mire, a mí que me diga vostede que hai uns peches que están fora que están das alineacións do Camiño do Regueiro, que deu unha explicación máis extensa que do que se lle preguntaba o punto que trae neste día, que me di vostede? Como está o resto do Concello? Que me di? Pois por iso lle pregunto, por que escolleu vostede? Me di vostede, porque quedan parcelas sin edificar. Ese sí que me parece un bo argumento para que mo diga, e para investigar un poquinho máis nel. Me parece un argumento moi curioso para que mo diga, porque nesa mesma situación hai moitas outras zonas do Concello. E sí que é verdade que o Partido Popular non reformou o Pexón, pero que este pexón tampouco fixo, o aprobaron vostedes, o Bloque Nacionalista Galego. Entrou en vigor o ano 2003, unha revisión do ano 98, cando a Lei de Galicia se estaba tramitando, a Lei do Solo de Galicia se estaba tramitando, que entrou en vigor no ano 2002. E en vez de paralizar a reforma do pexón, continuaron con ela e aprobaron. Que foi o que non fixo o Partido Popular? Non faja así. A propuxo o Bloque Nacionalista. E o trouxo gobernando o Bloque. Quen gobernaba no ano 2003 neste Concello? No ano 98, hombre. Hasta o ano 2007 non deixaron vostedes a poltrona. E ainda así continuaron naquela época. Pero mire, voulle dicir que, mire, a mí non me importa que vostede este de risas e que este falando, pero como vostede fai esa intervención, pois tamén yo digo eu. Sabe? Preste atención, que despois, se vostede o ten a ben, tamén terá que contestar, non? A ver se lle vai perder algo na súa resposta. Pois por iso yo digo, entrou no ano 2003, no ano 2002 esa lei de solo e non paralizaron a tramitación da revisión do Pexón, que sería o máis normal e non nos atoparíamos con esta situación. Sin embargo, o Partido Popular, cando chegou ao goberno no ano 2011, e se atopa con esa transformación, con esa modificación da Lei do Solo de Galicia que se estaba comenzando a tramitar e que entrou en vigor no ano 2016, moi ao contrario, pois prefire non modificar o Pexón, pois entrara en contradición coa nova Lei do Solo de Galicia. Pero tamén dicirlle, no ano 15, vostedes volveron a gobernar, pero do ano 15 hasta abril do ano 2018, e tiñan un concelleiro de urbanismo que era do Bloque Nacionalista Galego. Hombre, por favor, 3 aniños. O PP estuvo 4, con unha reforma do suelo, pero tamén é certo 3 aniños, máis despois o que levan aquí. Entonces, culpas podemos asumir todos, pero non na mesma medida. Vostedes teñen maior responsabilidade. Maior responsabilidade. Non nos contestou a que criterios os levaron a este goberno a adoptar esta posición respecto a estes puntos en concretos destas distintas parroquias. Vostede eso non o contestou. Perdón, Lubián sí, non lo acaba de deixar moi claro. Dixo que o escolleu porque era o núcleo rural, histórico, por tal, por Tuma, tal. Vale, escolleu Lubián, que hai máis neste Concello que Lubián. Hai máis. Pero bueno, dito isto, lle vou a decir eu. Non insista no tema das licencias de obra de viviendas unifamiliares. E non insista no tema dos informes en contra, porque a vostedes os informes xurídicos en contra, sinceramente, lle importa máis ben pouco. A vostedes, Bloque Nacionalista Galego. Non lle importa nada. E lle vou a dicir en serio, porque realmente, cando estuvo gobernando o Partido Socialista, déronse licencias neste Concello, nestas áreas. Déronse licencias. Gobernou o Partido Popular e déronse licencias. Si ben é certo, cos informes xurídicos en contra, pero déronse licencias. E precisamente porque era pola falta de abastecemento. Non cometendo ninguna ilegalidade, que senón estaríamos sentados na calle Coruña, no xulgado. Non cometendo ninguna ilegalidade. Entonces vostede non me fale de que se daban as licencias e que non lle facemos caso ningún aos informes. Vostedes sí que non lle fan ningún. Para despois xa teño unha pregunta das miles cando se pasan vostedes os informes xurídicos por donde sabe tal. Mire,
O tema que estén fora de ordenación nunha zona como a zona do Piñeiro en Maniños, pois sinceramente, non o consideramos nada prioritario. Nada. Nada de nada. Nada con respecto a outras zonas do Concello que están igual. Entonces, o que cabe aquí é poñerse a traballar vostede, que é tan dilixente, que é tan traballador, que son un goberno tan traballador, pero non escollendo, adaptando o pexón á lei do solo de Galicia, que é o que temos que facer. Non perda esforzos en trozos, porque é que é moi rechamante, entende? Bueno, podemos entender. Di vostedes, isto funciona. Nos gustaría que esa é unha pregunta, aparte de todas as consideracións, que vai entender vostede por que iso funcione? Que non existan alegacións, que se aprobe? Pois evidentemente. Que entende vostede por que funcione? Porque di vostede, e se funciona, continuaremos. Pois nos gustaría que nos explicasen que vai consistir ese, para vostede que vai a ser o funcionamento desta proposta que trae vostede aquí. Que se aprobe definitivamente. E que tampouco o entendemos moi ben. E nos gustaría que si nos explicase, di vostede, pois programamos empezar con estas 5 e seguiremos nesta línea se isto funciona. O sea, teñen vostedes unha previsión futura a continuar con determinadas zonas sin modificar o pexón. Nos gustaría saber que zonas son. Modificando puntualmente o pexón, pero sin modificalo. E respecto ás explicacións que vostede poida dar, mire, lle vou dicir unha cousa, que vostede igual non entende moi ben, pero eu creo que en eso usted capacidade ten. Cando o Partido Popular ven aquí ao Pleno e lle pide explicación a usted ou a calquera dos seus compañeros, porque forman todos o goberno, menos o señor Noceda, usted ten que explicalo. Gústelle ou non. Entonces, o que usted transmite en comisión non intente desvirtuar a intervención do Partido Popular porque non son máis que a voz do meu grupo e do que nós pensamos ao respecto deste punto. Vale? Entonces, se vostede ten a ben, nos gustaría que nos dixera os criterios que levaron a escoller estas e non outras zonas, porque realmente existen outras zonas no noso Concello que están na mesma situación e porque non foron candidatas a esta modificación. E despois tamén nos gustaría, que vostede tamén falaba moito, da intervención, dos veciños, das exposicións. Somos coñecedores que Magalofes vostedes sí que presentaron este proxecto que tiñan, pero queríamos saber se na parroquia de Maniños realmente houve a presentación desta modificación e o coñecemento pos veciños que tuveron acceso a ela. Mais que nada, sabes por que yo decimos? Porque nos preguntaban estes días distintos veciños de Maniños se lle afectaba a súa zona e que non sabían se se fixeran unhas xornadas informativas. Nos gustaría saberlo máis que nada porque nos parece interesante que cando se vai a facer unha modificación neste sentido, pois que se lle explicara un pouco. Sí, concelleiro de Urbanismo. Encántame que lle falla a memoria, porque vostedes, nunha nota de prensa que mandaron o 6 de outubro de 2015, el PP considera un escándalo que el BNG apoye ahora unha iniciativa que criticou cando estaba a oposición. Entón, vostede dixo agora que nós votáramos en contra do cambio de usos. E resulta que quen aprobou eso foi este pleno municipal con Juventino de alcalde. Vostedes o que fixeron foi permitir o uso terciario, o uso de actividades incompatibles cando non eran compatibles. Iso fixeron vostedes. En todo caso, mire, cada un aguanta do que fai. E nós tomamos unha decisión de transformar o Plan Xeral de Ordenación Municipal en 2 vías, e xa yo expliquei e yo volvo a explicar. Cando vostede di, hai máis sitios así, poños en riba da mesa. Cantos viais se abriron neste Concello concesións dos veciños que teñen as alineacións mal? Dígamo, e vamos a actuar inmediatamente. Eu digo un que fixo a Diputación, que tamén ten as alineacións mal. A estrada que sube de Barallobre tamén ten as alineacións mal. E vamos a ver se é necesario ou non facer un estudio de detalle, unha modificación. Porque o que non é de recibo que ahora lle digamos ao muro de contención que fixo a Diputación, ese muro está mal. Pois si, non coincide coas alineacións do pexón. Pois
habrá que poñer a línea encima do muro de contención, que sale máis barato que tirar o muro de contención, sobre todo cando o vial son 15 metros. E vostede non distingue os fora de ordenación. Claro que hai moitos fora de ordenación, pero o problema da zona de Piñeiro é que están as vivendas fora de ordenación, condenadas na súa integridade, unha detrás de outra, porque o vial vide 25 metros no planeamento. É dicir, as vivendas están no espazo que ocupan os viales. Unha cousa é ter unha desalineación pequena, unha cousa é ter un foro de ordenación por un retranqueo, por un recubado, e outra cousa é ter toda a edificación ocupando un vial. Un vial que sabemos, además, que está planificado e que non se vai a facer. Que non se vai facer porque xa hai un vial alternativo a ese. Entón, son cuestións bastante evidentes, bastante obvias. E nós non temos por que manter como administración ese tipo de infraestructuras. E hai outras que tamén se poden ir eliminando e se vai adiantando o traballo. E cando digo que si funciona, refírome á aceptación social, aos prazos temporais, ao traballo administrativo, a todo eso. É dicir, se aquí nos paga a pena como Concello e como sociedade facer as modificacións puntuales ou esperar 8 anos a ter un traballo feito completamente. Porque, mire, no ano 2003, quen tiña que parar o pexón de Fene e dicirlle que volver a empezar era o señor Cuíña. E o señor Cuíña, sendo coñecedor do traballo que daba, deulle para diante. Porque a última palabra nos concellos do noso tamaño o ten a Xunta de Galiza. E foi a Xunta quen lle deu para diante o 25 de febreiro de 2003 que lle deu para diante a este pexón. Entón, podemos aquí estar dándolle voltas a todo. Podemos, vostedes fan as propostas que consideren. Eu xa lle digo, o solo rústico a todo por utilizar deste concello se vai ir transformando en solo de núcleo rural, naquilo que cumpla as características deste tipo de solo. Non hai máis. Miren os planos e vamos ir actuando nesa liña. Partido Popular. Mire, de verdad, non vou a discutir máis porque para eso están as actas. Mira, o cambio das ordenanzas de uso do polígono Vilar do Colo tamén podemos ir ao periódico, pero podemos ir á Xunta de Goberno de marzo do ano 2019, en concreto, do ano 2015, en concreto, 19 de marzo do ano 2015, vai usted tamén, mira aí as notas de prensa, foi o Partido Popular, foi Gumersindo Galego, foi moi criticado por o Bloque Nacionalista Galego que decía que queríamos axudar a un señor ou a outro señor ou a outro señor. E por eso están aí, unha funeraria, por eso hai supermercados. O que fixo o Goberno do Bloque cando chegou foi a aprobación definitiva, que temos que darlle as gracias que non se votara para atrás. Pero o Bloque Nacionalista Galego nin fixo nada para modificar as ordenanzas do polígono, nin aportou nada porque quería que non se aprobara. Vale? Entón, usted non confunda, 19 de marzo, Xunta de Goberno, saliu publicado no BOP da Coruña en marzo do ano 2015, señor Juventino Trigo, ni siquiera ganou as eleccións e foi alcalde en xuño do ano 2015. Aprobou definitivamente o que estaba modificado. Correcto? Usted ríase o que queira, pero que está aí. E tamén enseñando todo o periódico, pois enseña outra que salimos o señor Gumersindo, máis eu que era concelleiro de urbanismo. Pero bueno, nos remitimos ás actas e a aprobación é a que é. O fixo o Partido Popular e o Bloque estaba en contra. E as redes sociales ardían que se era para favorecer un señor que tiña un negocio non sei que ou dun negocio non sei canto. E vostedes ben o saben, porque acaba de facer agora mismo alusión a actividades ilícitas que nos consentíamos. Non sei a que está referido. Pero esa é a realidade. Vale, o señor Juventino, o único que traxo ao pleno foi a aprobación definitiva. Nada máis. Nada máis. Aparte de oponerse a él. Pero mire, fala vostede outra vez da reforma do pexón e da inactividade do goberno do Partido Popular. Pois mire, é que non, os datos están aí. Vale, a lei do suelo ano 2016, a lei do suelo do ano 2000, usted me fala tamén da culpa da Xunta de Galicia co tema do pexón que temos vixente, pero seña de que enseña a culpa, estamos aquí, sen unha reforma xeral do plan do pexón que temos vixente, que é moi necesario e que non é a forma mellor de proceder de ir facendo a cachos. Non me fale vostede de ilegalidades, porque recordábamos agora ese informe privado que solicitaba o Bloque Nacionalista Galego para tumbar o informe de Secretaría en relación a Cintieiras. A edificabilidade de Cintieiras. Non me fale vostede
de cousas tal, que eso sí que é unha animalada, non dar unha licencia a Magalofes con un informe xurídico que diga que non cumple as normas porque non ten auga. Claro que sabemos todos que non ten auga. Que eso foi o que fixo o Partido Popular, dar licencias para a construción dunha vivienda unifamiliar donde faltan servicios básicos, sí, falta auga. E tamén é un pouco responsabilidade de todos os que estamos aquí, que non haxa auga en Magalofes, verdad que sí? Pero dábanse as licencias. Pero non se facían estas animaladiñas que se fixeron aquí por parte do Bloque Nacionalista Galego. E así está ahora eso aí en Cintieiras. Pero dito isto, decirlle que esperemos que todas as palabras que está dicindo vostede, todas as bondades que está manifestando aquí, que non existen ninguna outra zona que teña ese foro de ordenación tan acentuado como a zona do Piñeiro. Mire, fora de ordenación está a mitad do Concello máis, vale? E todos tenemos responsabilidades ou non. Pero me quedo con isto que dixo vostede, que vai a traer moitas bondades e moitos beneficios aos veciños. Esperemos que non desas zonas, esperemos desas parroquias, porque ata día de hoxe tampouco sabemos se estas actuacións puntuales poden afectar o resto das zonas das parroquias que están afectadas por estas modificacións puntuais. E se poden vulnerar algún dereito que a maiores se poida xerar a posteriori, cando se modifique o pexón. Se isto sale adiante, se non vai a perxudicar a veciños de outras zonas destas parroquias. Que iso tampouco se está a explicar, porque non é o mismo ter un proxecto de pexón no que ti vas a ver a túa parroquia como está e alegar no seu conxunto, no que a ti te afecte, que cando se aproban cousas concretas antes da aprobación definitiva, bueno, antes da exposición do pexón completo, non? Como dicíamos ao principio, o Partido Popular entende que a curto plazo pode ser isto beneficioso para os veciños. Esperemos que a larga non perxudique. A nosa postura vai a ser a abstención. Non sei se hai algunha outra aclaración. Pasamos a votación. Votamos. Bien. Pasamos a votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Apróbase por maioría absoluta. Pasamos ao punto número 8. Aprobación se procede da moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego sobre a situación actual do sector lácteo galego. Ten a palabra a voceira do BNG. Boa tarde a todos e a todas. Pois entrando esta moción sobre a situación actual de crisis do sector lácteo galego, en tempo e forma e debatida, explicada na comisión, paso a ler os seguintes acordos para os que solicitamos o apoio do total do pleno. Punto número 1. Instar a Xunta de Galicia a promover un foro de encontro, debate, negociación, arbitrado e moderado pola Consellería do Medio Rural, onde estean representados todos os actores da cadea de produción e obtención do leite e derivados, produtores, produtoras, cooperativas, industria, especialmente a distribución. O punto número 2, demandar do Goberno do Estado que no desenvolvemento da lei da cadea alimentaria se dote aos sectores produtivos dunha ferramenta obxectiva que fixe uns custes de produción de referencia vinculantes e obrigatorios. Pasamos a alguna intervención. Partido Popular. Bueno, neste sentido, o Partido Popular, aquí o que se fai unha lectura dos acordos para non facer extensiva o que é a exposición das mocións, que en si xa teñen o seu entremado e a súa pesadez, pero sí que é certo que a moción do Bloque Nacionalista Galego ten un contido co que o Partido Popular, na súa exposición, non pode estar en acordo, ademais, ten que estar en total desacordo. Nos entendemos que este punto que trae o Bloque Nacionalista Galego como a súa proposta pois ten que ser rexeitada no sentido de que o Partido Popular tamén vai a presentar a continuación unha moción que entendemos que non pode ser emendada e porque non aporta absolutamente nada máis que a moción do Partido Popular. A tramitación desta lei de cadea alimentaria, entendemos que o Bloque Nacionalista Galego chega tarde, mal e arrastro, non aporta absolutamente nada máis, sendo o Partido Popular
que no Senado presentou unha serie de emendas precisamente relacionadas co sector lácteo galego. Da exposición de motivos desta moción do Bloque Nacionalista Galego parece que absolutamente toda a responsabilidade da Xunta e que, por encima, o máis complicado é que a potestade para solucionalo está en mans da Xunta de Galicia. Unha vez máis, o Bloque Nacionalista Galego tira apunta ao goberno da nosa comunidade e se esquece pola súa ideoloxía de realmente ir e solicitar o que realmente ten a responsabilidade e que pode, nestes momentos, solucionar a situación tan grave que están a percibir os nosos gandeiros. Partido Socialista. Sí, a nos gustaríanos añadir unha emenda á moción do BNG, si poidese ser, para que quedara claro un pouco completar o que sería o punto primeiro da moción, e gustaríanos ver si se poden engadir unha serie de puntos para que quedara claro os compromisos que quizás non quera aportar o PP, pero que sería ben ter en conta, si poidera ser, paso a lelos para ver si poidera ser. O Grupo Municipal Socialista querería propoñer engadir a adopción dos seguintes acordos. Instar a Xunta de Galicia a que tome medidas a paliar o diferencial do precio en orixen do leite respecto de outros territorios. Asturias, 3 euros 100 litros, media estatal, 1 euro 100 litros. Convoque con carácter de urxencia axudas dirixidas ás explotacións de vacún de leite que lles permita a súa continuidade neste contexto de forte incremento dos custos de produción, e mentres non se actualicen o precio establecido nos contratos de suministración do leite para que este cubre os custos de produción segundo establece a lei da cadea. Poña en marcha unha medida de apoio financiero ás explotacións de vacún de leite que inclúa unha liña de financiamento dos pasivos e de outro apoio circulante, que axilice o pagamento dos anticipos da axuda política agrícola común, que reduzca a carga para que as explotacións de vacún de leite supoñen os tributos autonómicos, que incremente ata un máximo permitido a porcentaxe coa que contribúe a subvención da contratación de seguros agrarios, que priorice os produtos lácteos de orixen galega nas compras públicas, hospitais, residencias, centros escolares, etc. A que habilite fórmulas que permitan acadar co diferencial negativo do precio en orixen do leite en Galiza respecto do precio estatal e de outras comunidades autónomas produtoras. Potenciar a comercialización de base cooperativa que logre que a axuda de movimentos cooperativos que tanta importancia tiveron históricamente en Galicia e que actualmente cabeza o CLUN e dar LAC supoña unha revalorización na marxe comercial similar a que en Asturias proporciona a Central Lechera Asturiana aos seus socios. Non sei, sí. Non sei, algunha intervención por parte de Esquerda Unida do Grupo? Vamos a votar a favor da moción. Non sei se admite... Sí, aceptamos a emenda. Despois temos para pasar a emenda para como quedaría a moción, sí, pero bueno. A moción. A emenda. O punto primeiro. Dentro do punto primeiro. Sí. Bueno, non sei, Partido Popular, alguna intervención máis, unha vez emendado isto? Bueno, o Partido Popular vai a votar en contra da moción e máis todavía ahora coa introducción destas emendas. Realmente a competencia para introducir a regulación dos prezos é que é estatal, non? Precisamente se está tramitando esa lei de cadea alimentaria que vais a aprobar ou non no Congreso, pero sí se vai a tramitar no Congreso dos Diputados tamén cos seus trámites. Entonces, as competencias están claras, son estatal e son os que realmente teñen que efectuar esta regularización. Pero, bueno, me gustaría facer unha puntualización un pouco graciosa para que se entenda isto. Bueno, graciosa non, un pequeno apunte, non? A señora portavoz do Partido Socialista trae unha emenda da moción do Bloque Nacionalista Galego e no Pleno. Correcto.
Estamos... É un sitio correcto para facelo. Pero nos chama a atención, non, gobernando todos, con xuntas de goberno, con xuntas de voceiros, que non se tratara este tema antes. Este tema non é para vostede, voceira do Partido Socialista, debe de entendelo mellor. Debe entendelo usted mellor. Este tema é para algún compañeiro, en concreto, para a concelleira do Grupo Mixto, que ten determinados problemas con órganos que non son colexiados. E ten problemas cos órganos colexiados, porque o feito de emendar unha moción neste pleno é correcta, é legal, está ben feita, e se pode aceptar ou non aceptar, e non ten máis recorrido. Vale? Entonces, se se fan as emendas aquí dentro dos membros do grupo de goberno, que están ben, son correctas, están ben, que nos pide vostedes a nos de un órgano que non está colexiado e que, por certo, as xuntas de voceiros, que non son un organismo regulado, como pleno, as comisións, etcétera, se celebraban, que as empezou a celebrar ordinariamente o señor Gumersindo Galego, o luns antes do pleno. Pouco poderíamos tratar dunha ordenanza xa informada con un punto de orden do día. Pero, bueno, isto solamente para engadir algo máis. Dito isto, en relación coa moción que é o importante, o Partido Popular vai a votar en contra. Non sei se hai algunha intervención máis por parte do BNG, Partido Socialista. Nada, pois procedemos á votación. Votos a favor desta moción. Votos en contra. Apróbase por maioría. Pasamos ao punto número 9, previa ratificación da súa inclusión na orde do día. A aprobación se procede da moción do Grupo Municipal Popular en apoio do sector lácteo en Galicia. Curioso comentario de antes, que chegamos tarde. No, solamente... Si xustifica ou non é necesario xa, se aprobamos... Pois mire, a ausencia da moción ven xustificada, porque realmente a día de hoxe se está a tramitar esta lei da cadea alimentaria, porque non sabíamos se tiña cabida neste pleno de FENE, aínda que sabemos que teñen cabidas todas as mocións. Creo que non se me entendeu antes. Non se lle estaba dicindo a voceira do Partido Socialista que viña tarde. Todo o contrario. Entendemos que este é o momento no que pode facer estas emendas na comisión, e que se pode facer. Non somos super respetuosos cos trámites e cos procedimentos. Super respetuosos. Teremos outros defectos, pero respetamos. Vale? Entón, dito isto, a hora de presentar o Bloque Nacionalista Galego, que nos atopamos con esta moción na comisión, debidamente convocada, entendemos que habería dos opcións, ou emendala, como está a facer o Partido Socialista, ou presentar a nosa propia moción. Entendemos que non tiña cabida a emenda, por eso non a presentamos como emenda, e queremos, e a sometemos ao seu debate no pleno, polos motivos expostos anteriormente. Correcto. De todos os xeitos, o que comentou antes non entendeu o que me refería eu. Non era por aí. Vale. Se acepta, se vota esta ratificación de inclusión. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Voceira do Partido Popular defende. Bueno, traes unha moción na que solicitamos ao Pleno o apoio en apoio do sector lácteo cunha serie de propostas de acordo que se proponen ao Pleno do Concello de Fene. En este sentido, o Concello de Fene insta ao Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación a adopción das medidas oportunas para habilitar mecanismos que garantan o cumprimento da disposición contida no artigo 12 ter da Lei da Cadea Alimentaria, actualmente en tramitación, para acadar o obxectivo de que todos os elos da cadea de valor lácteo cobren polo seu produto un prezo que cubra, alo menos, os seus custos de produción, e que esta exixencia se contemple de xeito particular no caso dos gandeiros, por ser elo máis feble da cadea. O cumprimento da solicitude realizada pola Consellería do Medio Rural da Xunta de Galicia para que no texto final da Lei da Cadea Alimentaria se recollan as medidas ou modificacións que sexan necesarias para o recoñecemento dos resultados económicos da conta láctea, ou outras aplicacións oficiais como forma de acrecitación do custo efectivo da produción.
C. Levar a cabo as modificacións na legislación estatal demandadas pola Consellería do Medio Rural da Xunta de Galicia para facilitar a constitución de organizacións de produtores lácteos axeitadas ao tamaño das explotacións galegas como mecanismo para o fortalecemento da capacidade de negociación dos nosos gandeiros. Punto 2. O Concello de Fene insta a Xunta de Galicia a impulsar coa cooperación de todas as administracións públicas unha campaña de concienciación dirixida ao consumidor final sobre o papel esencial do sector primario no aprovisionamento de alimentos de calidade, en particular o papel dos gandeiros e dos produtos lácteos. 3. O Concello de Fene insta a Xunta de Galicia a reforzar a promoción dos produtos lácteos galegos, incidindo en aspectos como a seguridade alimentaria, o benestar animal das nosas explotacións e a diversificación da súa produción, coa implantación de marcas de garantía como Galega 100% e Leite de Pastoreo de Galicia. 4. O Concello de Fene insta a Xunta de Galicia a apoiar a demanda de base territorial dos nosos gandeiros como mecanismo de reducción dos custos de alimentación, dándolle prioridade na licitación de polígonos agrogandeiros de carácter público. E o Concello de Fene insta a Xunta de Galicia a axilizar a tramitación para a constitución do Observatorio Lácteo Galego previsto na Estrategia do Sector Lácteo como instrumento que permita acadar unha mellor estrutura sectorial para analizar e avanzar nas cuestións que afectan a este eido produtivo de xeito particular a mellora da interlocución e a transparencia entre os diferentes elos da cadea. Pois todos somos conscientes de que un dos principais problemas que están a sufrir ahora mesmo o sector lácteo como outros sectores son os incrementos dos custes de produción das explotacións agrarias. O encarecemento, isto supón o encarecemento dos cereais, tamén das legumes, destinadas á alimentación animal, os combustibles e a enerxía eléctrica, non? Que isto dificultan a sustentabilidade económica das distintas ganderías. Nos consideramos que esta moción é unha moción completa, onde de 5 puntos, 4 se insta a Xunta para que efectúe unha serie de medidas concretas e tendentes á mellora do sector lácteo e no seu apoio, e unha o Goberno de España, que é realmente o que ten competencias pois no eido da tramitación desa lei da cadea alimentaria. O feito de controlar os precios non é unha competencia da Xunta de Galicia, precisamente, onde se van a regular nesa lei, e o que se busca é que por parte de todos, apoiamos máis aquí pois ao noso sector, o sector lácteo da nosa comunidade, para que realmente teñan un prezo do produto que polo menos cupra o que serían os seus custes de produción, porque a día de hoxe ni siquiera chegarían para eso. Din vostedes instar a Xunta, pois nós creemos que hai que estar a Xunta, pero no que ten competencia. No que non ten competencia, pois realmente haberá que exixírsela a quen o ten. Partido Socialista? Bueno, non fixe na comisión, sí, vou facer no pleno. Entonces, ten gracia esta moción, que pretende o PP que validemos a súa estrategia en relación ao sector lácteo. A súa exposición de motivos nos 3 primeiros parágrafos é impecable. Somos os maiores produtores de España, dos maiores de Europa, e temos, polo tanto, un gran potencial. Certo que as explotacións están tendo uns incrementos nos costes de produción que son inasumibles. Pero vostedes, en lugar de propoñer medidas concretas e inmediatas, que son o que lle poden resolver o que serían os problemas aos nosos gandeiros, evitar que sigan pechando, o que falan é de facer campañas de publicidade. Porque campañas mediáticas é o que leva facendo o PP desde hai máis de 20 anos co sector lácteo. Son propostas decididas de país, pero ningunha levada a cabo. Se consultamos na hemeroteca entre manifestacións e tractoradas do sector lácteos, salen máis de unha por ano. E se temos en conta as competencias que ten a Xunta en materia agrícola e gandeira, e das que leva facendo deixacións desde a época de Manuel Fraga. Esa época era o 2003. Queren que estemos tantas cousas á Xunta que case parecería máis axeitado que lle pidamos a dimisión por non ter feito todo isto antes. Impulsar campañas de concienciación, sí, pero haberá que facer algo máis que propaganda.
Reforzar a promoción dos produtos lácteos? Sí, pero haberá que facer moito máis cada vez que hai unha crisis, que poñer un selo, un anagrama máis no BRIC, que casi xa non caben, porque ademais iso que fai o PP reducese maiores exixencias aos gandeiros e gandeiras que nunca redundan na mellora do precio que percibe. Apoiar os gandeiros, sí. Na demanda da base territorial, sí. Pero que diga o PP que foi o que se cargou o plan de mobilidade de terras do bipartito e tardaron máis de 6 anos en poñer unha nova ferramenta encima da mesa, e quen ten concentracións parcelarias paralizadas que se iniciaron fai máis de 20 anos tamén podían facer algo similar o de FENE. Axilizar a constitución do Observatorio Lácteo Galego, cando realmente o decreto 61 do 2007 do 22 de marzo, polo que se crea o Observatorio do Sector Lácteo de Galicia e se determina as súas funcións, a súa composición e o seu funcionamento, da casualidade de que o que os conforman son xente que di que pertence ao PP e que está a gobernar. En canto ás propostas para o Ministerio, e dando por feito que calquera norma é millorable, a lei da cadea tamén, chegan vostede tarde e deberían sabelo. Entonces, poderíamos incentivar e fortalecer o papel das organizacións de produtores lácteos. De feito, tuvo que facelo a través do Plan de Desenvolvemento Rural. E non sacaron a convocatoria. Porque o seu problema, que as organizacións de produtores lácteos axeitadas, pero axeitadas para quen? Realmente, nós non vamos a facerlle moito máis, senón que deberían propoñer cousas e resolver o prezo da leite, que é o importante hoxe. Así que nós propoñémoslle instar á Xunta o mesmo que lle propuxemos ao BNG. Se vostede acepta todas esas emendas e quita os puntos que ten vostede aí, tendo en conta que no último ano os gandeiros galegos regalaron ás industrias 144 millóns de euros, que a calidade do leite galego é superior á media e que os derivados do lácteos, como a manteiga, do leite en pó, que se producen a partir desa graxa, leva meses cotizando a alza en todos os mercados, as industrias teñen marxen de beneficios. Por lo tanto, deberían vostedes aceptar as mesmas emendas que se fixo anteriormente, pero quedanos claro que non vai facer, porque xa votou en contra anterior, co cual entendo que todo o que estamos dicindo non lle vai servir de nada, co cual, se non acepta o que serían as mesmas emendas que propuxemos antes, o noso voto será en contra. Gracias. Esquerda Unida, Grupo Mixto. Bueno, nos cando, como suele facer a voceira do Partido Popular, cando goberna a nivel estatal algún partido que non é o popular, sempre di, están gobernando os seus, sístelles aos seus. Pois mire, os seus, para desgracia de moitos e de moitas nós, gobernaron moito tempo, tanto a nivel estatal como a nivel galego, que levan aquí desde o Paleolítico. Entón é unha pena que cando vostedes non gobernan, cando vostedes gobernan, que non se acorden de todas estas cousas. Efectivamente, como decía o Partido Socialista, polos gandeiros hai que facer algo máis, que propaganda, que poñer un selliño e que todo eso. E despois, bueno, cando fala de que o consumidor final ten que percibir todo o traballo que leva consigo, home, bueno, eso creo que sobra, non? Creo que todos somos conscientes do traballo que leva consigo, do que ten un gandeiro para sacar adiante as súas producións, non? Entón, bueno, a nos esta moción non nos parece que sexa axeitada e, polo tanto, ímos a votar en contra. Gracias. Bloque Nacionalista Galego. Pois o PP está gobernando na Xunta e o PP de Fene ven ao pleno de Fene a pedirlle a Feijóo, que está no PP da Xunta de Galicia, que se poña a traballar, entendemos? Bueno, creo que vostedes están gobernando, deberían de poñerse a traballar, levan 12 anos sin convocar a mesa do leite, cousa que se lles pide fai poucos días desde o Bloque Nacionalista Galego, e que se poñan a traballar cos gandeiros e gandeiras. Por lo tanto, o voto do BNG é en contra. Partido Popular,
Solo dous apuntamentos por non facer este debate eterno que vai a conducir ao fin que todos conocemos, non? Falaban antes de que o Observatorio do Sector Lácteo de Galicia, pois que forman parte deles, bueno, creí entender eso, certas persoas que poden ser afíns ao Partido Popular porque son votantes, non? É unha cuestión que non resulta difícil en Galicia, tendo en conta que o Partido Popular en Galicia ten 42 deputados dun 37 dunha maioría absoluta. Decía a convoceira do Grupo Mixto, para desgracia de todos, ou desgracia de moitos. De moitos non, porque senón nos acaba 42 diputados, que levan, para desgracia de moitos. Eu creo que para desgracia dunha minoría que o que queren estar aí gobernando para votar 4 anos e facer as desfeitas que fixeron que pronto recapacitou a nosa terra. Bueno, que tampouco gañaron, que tuveron que xuntar. Pero, bueno, dito isto, vostede falaba de políticas concretas e que me imagino que o que falaba era de investimentos. Non, queremos recordarlle que existen as axudas destinadas a investimentos en explotacións agrarias, que son as coñecidas como os plans melloras, que en concreto para o vindeiro ano 2022 xa superan os 76 millóns de euros, co cual o Partido Popular, en concreto o Goberno galego, sí que está facendo medidas específicas no ámbito da súa competencia, evidentemente, do que na súa competencia, pois o que ten que facer é protestar gobernando quen goberne. Non sei, algunha intervención máis? Partido Socialista? Esquerda Unida? Bloque Nacionalista Galego? Pasamos á votación. Votos a favor da moción? Votos en contra? Non se aproba a moción. Pasamos ao punto número 10. Previa ratificación da súa inclusión na orde do día, aprobación se procede da proposta da Alcaldía de modificación da hora da sesión ordinaria do Pleno de xaneiro de 2022. Bueno, traemos esta proposta ao Pleno porque temos que modificar ou debemos de modificar ou consideramos que hai que modificar o Pleno do mes de xaneiro e este sería o último Pleno para poder presentalo agora, non? Entón, se lles parece, pasamos a votación da inclusión na orde do día e despois comentamos. Votos a favor da inclusión? Apróbase por unanimidade. Bueno, pois, a proposta que, en este caso, trae a Alcaldía para a modificación do Pleno, bueno, pois, como todos sabemos, os plenos son sempre os primeiros xoves de cada mes, ás 6 da tarde, e o primer xoves do mes de xaneiro coincide o día 6, que é o día de Reis. Por lo tanto, en teoría, tal e como temos aprobado xa tamén en este pleno, pasaría o día anterior. Pero o día anterior estamos falando que é o día 5 de xaneiro e pola tarde, bueno, veremos como sigue evolucionando aquí en Fene todo isto da COVID, pero bueno, se non hai cabalgata, que estamos aí, pois si que hai, como todos os anos, son a recepción aos Reis Magos, ven na praza do Concello e que se utiliza tamén, bueno, pois o salón. Entón, para poder que non interfira no pleno, o que facemos é esta proposta, que xa está comentada e falada con todos os grupos, de facelo ese día 5, pero en vez das 6 da tarde, ás 9 da mañán. E isto que traemos en esta proposta. Non sei se hai algunha intervención. Pois se non hai ninguna intervención, pasamos á votación. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Punto número 11. Mocións urxentes. Non hai ningunha. Pasamos ao punto número 12. Rogos e preguntas. Ten a palabra o Partido Popular. No rexistro de entrada de data 5 de novembro de 2021, con número 3473, vemos que o Colexio de Educadores Sociais presenta un recurso administrativo. Se nos podía explicar de que va este recurso.
No rexistro de entrada do 9 de novembro de 2021, con número 2250, ten entrada un listado de valores dados de baixa de acordo cos convenios urbanísticos firmados entre SEPES e o Concello. Supoñemos que se refire ao porcentaxe que pola venta das parcelas do polígono tiña que percibir o Concello. Nos gustaría saber se isto é así. Tamén por rexistro de entrada do 12 de novembro de 2021, a Axencia de Protección de Legalidade Urbanística solicita información sobre obras consistentes nun camiño de Zahorra na rúa Travesa número 38. Nos gustaría saber que pasou. Tamén hai un tema importante que no futuro pode ter moita repercusión para os veciños, é a instalación de placas solares. Ou nos estamos nun erro, ou creemos que o certo que o plan de o Pexón actual non permite a súa instalación no tellado e que terían que colocarse no chan. Nos gustaría preguntar, esta é unha pregunta para si é certo que se teñen que instalar no chan e que non la contestara o Concelleiro de Urbanismo. Se non a sabe ahora mismo, pois nos gustaría que nos contestara no próximo pleno. Tamén vemos que Naturgy se notificou a finalización de varios contratos e nos gustaría saber que van facer, que teñen pensado facer, se van a sacar a licitación o prego para o suministro de enerxía eléctrica. Por rexistro de entrada do 26 de novembro deste ano, entrou unha queixa do Valedor do Pobo presentada por un particular en relación coa carencia de servicios básicos nas casas situadas, tal e como pon o que podemos nos ver, Vista Alegre a Rocha. Nos pode explicar de que va ou se se trata dun error, non? Porque non sabemos se existe a Rocha aquí. Creemos que, a Rocha aquí en Fene non existe. No rexistro de entrada, 26 de novembro de 2021, Augas de Galicia concede unha autorización para obras de acometida á rede existente na zoa de policía do río Magalofes, na rúa Xunqueira, número 2. Queremos saber se en Magalofes, pero en a Xunqueira 2, solamente hai alcantarillado, porque non hai abastecemento. Pode ser que a acometida sella unha acometida ou alcantarillado, ou que é un error, porque entendemos que está na zona de policía do río. Xa sabemos que se está en elo, pero queremos saber para cando o amaño do camiño do río de Sá. No anterior pleno, o señor alcalde nos contestaba, porque lle preguntamos que eso estaba previsto no plan de rebacheos, e lle dixemos que o resto de camiños que estaban nese plan, ainda que quedan moitos por rebachar, xa estaban rematados. Por que non se fixera o camiño de Sá? Nos dixo que a empresa contratada seguía unha organización e que neses días estaría rematado. Realmente, do pleno anterior a este pasou un mes, cando os camiños dese prego xa estaban contratados. Queremos saber cando teñen pensado amañar. O semáforo da estrada da Palma estivo 2 meses sin funcionar. Da Armada a Palma, eses semáforos. Funcionou durante un par de semanas ou unha semana e volve a estar estropeado. Teñen pensado amañalo, cando? Tamén xa sabemos que nos contestarán que están en elo, pero queremos saber se xa se fixo algún metro de limpeza de cunetas, non? Tamén sabemos que se está... Consta nos presupostos 200.000 euros. No anterior pleno xa sabemos que ben se vai a adquirir tanto a Casa do Parque Lineal do Río Cádabo como o Muiño, pero, fora de que nós pensamos que se poidese dar outro destino a esa inversión, pero unha vez que xa o teñen decidido, nos gustaría saber se lles vai dar tempo a facer esa operación antes de que finalice o ano. Respecto... Nós xa fixemos esta pregunta no pleno de agosto de 2021. Pensamos que se nos aclararía un pouco máis o tema, pero non quedou moi claro, entón volvemos a reiterala. Sempre decían vostedes que as empresas privadas non se lle contrataban as persoas, sino que se contrataban servicios concretos e definidos cos seus partes de traballo. Pois ben, nos volvemos a reiterar esta pregunta para que nos la expliquen correctamente. No rexistro de entrada, de data 18 de xullo de 2021, existe 14.951,97, uso 29, operarios de limpieza, partida alzada para la ejecución de trabajos de limpieza de calles, papeleas y desbroces, 14.951,97, uso 29, operarios de limpieza, ese é o concepto. Partida alzada para a ejecución de trabajos de áreas verdes e zonas recreativas.
vostedes que non se contrataban, decían, personas en un servicio concretamente definidos, entonces nos poden explicar como esas facturas falan de operarios e non de servicios, como pode estar tamén a maiores estar un servicio definido se unha partida a tanto alzado, porque xa pon aquí, partida alzada. Nos gustaría que nos lo explique. E tamén a que se corresponden, porque tampouco se molestan nin poñer en eso ninguna das facturas, a partidas a tanto alzado e nada máis. Por certo, en relación coa empresa Uso 29, vemos que esta temporada pois non entran tantas facturas reiteradas desos 14.951,97. Entonces, nos gustaría saber quen está a facer esos traballos ou realmente están a traballar, pero non están a facturar esos traballos tan imprescindibles, non? E tamén nos chama moito a atención porque nun dos informes que acompaña o pago o período medio de pagos proveedores que se traía, pois vemos que existe unha factura sin abonar do mes de xuño de Uso 29, tamén por estes conceptos de partida tanto alzada. Entón, tamén nos chama a atención que este pendiente esa factura. En canto pasou o elevado de Marqués de Figueroa a Torre para salvar a vía do tren, xa nos dixeron que conversaron moito con Adif, que avanzaron moito, que avanzaron, etcétera, etcétera. Queremos saber se xa xestionaron a cesión do terreo pendente e do que é titular toda unha comunidade de propietarios, como van estas xestións, se están xa finalizadas. Tamén queremos preguntar se iniciaron algún contacto, algunha xestión para adquirir os terreos para un novo centro de salud de superficie edificable e se teñen algunha previsión. Tamén preguntamos no pleno cando teñen pensado adxudicar os novos nichos e columbarios. Tamén nos sorprende que unha das facturas que se pagaba ou que quedaba pendiente, non o podo dicir exactamente, era a certificación de obra número 5 desta obra. Como pode estar pendiente de pago ou pagarse no terceiro trimestre do ano 2021 unha certificación de obra de algo que vostedes xa recepcionaron, se non lo pode explicar. No rexistro de entrada 11 de novembro, procedente ao Rexistro Xeral de la Delegación do Goberno de Galicia, solicitouse autorización administrativa previa do proxecto do Parque Eólico Caaveiro e a súa infraestructura de evacuación. Ante isto, o proxecto entendemos que siga adiante. Que van a hacer? Queremos recordarlle os seus compromisos cos veciños na reunión celebrada en Agarimo. Por certo, nunca ninguén máis volveu a solicitar o soterramento das líneas de alta tensión en San Valentín. Non sabemos se agora están iniciando xestións personais con ustedes. Nos parece algo realmente moi curioso e, bueno, aínda que ninguén o solicite, o Bloque Nacionalista Galego era un tema que lle preocupaba bastante e queremos saber se xa non o están. Tamén xa lles preguntamos se teñen algún proxecto para o Parque do Feal en Magalofes. Como non nos informaron de nada nalgúnas comisións nas que lle preguntamos, queríamos saber se existe un proxecto ou unhas intencións, se o van facer a brava, según o criterio da Concelleira de Servicios, que nos dá bastante medo por moitas flores que recollera outro día en Allariz, e que nos explique o proxecto. Tamén seguindo cos parques, trouxeron unha modificación de presupuestaria, orzamentaria, para dotar a partida de parques que non previron anteriormente, pois de xogos, pero non vimos ni unha sola, esa modificación se trouxo, pero non vimos ni unha sola mellora. O Parque de Sillobre continúa exactamente igual, pese a que pasaron moitísimos meses dende que anunciaron vostedes as obras, cando teñen pensado facelas. Tamén queremos preguntarlle polo Parque de Maniños. Iban a retirar os xogos porque era algo moi peligroso e continúan igual. En xeral, cando van facer algo polos parques? Tamén queremos preguntar cando van iniciar as tareas de mantemento da Escola de Chamoso, que tampouco fixeron absolutamente nada. Existe tamén un escrito da Asociación de Pais de Nenos con Necesidades Psicosociais. Queremos saber que lles solicitan e se o Goberno ten pensado atender as súas peticións. En canto ao Día en contra da violencia de xénero e os actos programados ao efecto, pese a concelleira dou conta na comisión, non recibimos a invitación a este grupo para participar nos eventos que se celebraron. Non sabemos por qué. O Consello de Contas tamén lle solicita que lle remitan os contratos celebrados durante o ano 2020-2021, contratos de servicios. Queríamos preguntar que lle remitiron vostedes, porque as poucas situacións contractuais que existían regularizadas neste Concello xa non está, xa non queda ningunha.
Teñen pensado regularizar tamén o uso da pista de tenis a través dunha ordenanza específica ou a través que regule os seus usos perdón que regule os seus usos ou, por outra banda, se pensan vostedes modificar a ordenanza do uso de instalacións deportivas. A última modificación que se fixo foi cando se fixo o campo de fútbol dos Pinares, pero sería moi necesario, e así o demandan moitos veciños deste concello, que regulen vostedes o uso desa pista. Que nos diga cando teñen pensado facer. En canto á marquesina da avenida Marqués de Figueroa, en frente do Conomato da Ropa, señor alcalde, que tan preocupado estaba vostede polos nenos que tiñan que se mollarse mentras esperaban o bus, mentres gobernaba o Partido Popular. Queremos preguntar, os nenos do instituto xa non se mollan, agora xa non chove o cambio climático, ou será que a usted xa non lle preocupa? Con independencia de que o fixera o anterior goberno, leva vostede aquí prácticamente 2 anos, se ten pensado solucionar eso, ou se realmente xa non existe esa problemática. En relación co Instituto de Barallobre, preguntábamos outro día a concelleira de Educación polo aparcamento 2 de Fene. Tivo vostede tempo de revisar o proxecto, vai a retomar ou vai a executar? Era unha reivindicación do presidente da AMPA naquel momento que me imagino que ora non quedará olvido, xa que ten responsabilidades do goberno. Tamén queremos transmitirlle a queixa da limpeza que se diaria na zona da avenida Marqués de Naturales, en Marqués de Figueroa. Durante unha semana limpouse unha parte, un lado das mencionadas rúas, quedando outro prácticamente intransitable pola caída de follas, suciedades, e queríamos preguntar a que se debe esta falla de organización. Porque se limpa absolutamente un lado e o outro lado non. Transmitimos as queixas dos veciños. Tamén lle transmitimos as queixas dos veciños das parroquias rurais, as grandes olvidadas por este goberno. Teñen pensado proceder en algún momento a súa limpeza de maneira regular? En canto á Praza Verde, recentemente un veciño sufría unha aparatosa caída con graves danos na súa persona dos que se está a recuperar. Cando van a tratar o pavimento, é unha praza que ten que se realizar labores de mantemento temporalmente específico para evitar que resbale. Empezan as xeadas. Queremos preguntarlle cando teñen pensado solucionalo. Tamén vimos unha serie de citacións en rexistro de saída de 24 de novembro efectuadas por servicios sociais a máis de 30 personas. Queremos saber en que consisten esas citacións, por que se envían todas xuntas, se por retraso na tramitación de axudas, que nos explique un pouco. Tamén queríamos preguntar por que se firmaron convenios de subvencións nominativas con 2 asociacións en actos diferentes, individuais para cada un delas, e, sen embargo, se convocaron o resto de asociacións e entidades o mesmo día no Salón de Actos. Tamén a FEGAM lle solicita que se lle dé traslado do contrato de limpeza dos centros escolares. Nos podería explicar por qué? Por que lle solicita? A FEGAM lle solicita que lle den traslado do contrato de limpeza de centros escolares. Se nos pode explicar por que motivo lle solicita. Se non lo pode explicar. En canto a pirotécnica, en concreto a factura, seguimos esperando a que nos deran traslado da mesma, tanto as boas intencións da Concelleira de Promoción Económica, bola paso ahora, a un a outro, como esa intervención do Concelleiro de Cultura, non se preocupen que en breve chegará a factura. Bueno, pois non chegou nin por un cauce nin polo outro. Deberon de se cartar entre os dous que a oposición non lle chegou. Pero tivemos coñecemento do seu importe polas xuntas de goberno, non? En concreto, na aprobada o día 11 de novembro, non? Pero a pregunta que nos queríamos facer en relación que está pendiente é con que fondos vaise facer cargo. Evidentemente, se pagou, se abonou, e se aprobou en esa xunta de goberno, e queremos saber se eso vai formar parte da subvención de Mar Vivo. Non o entendemos tampouco moi ben, porque o Concelleiro de Cultura aquel día decía que era dentro dos actos programados dentro do ciclo da Patria Galega, pois se nos poden explicar un pouco. A Consellería de Medio Rural remite unha denuncia ao Concello pola falta de xestión de biomasa e mediante esta notificación se denuncia ao Concello e nos gustaría saber que se nos explique o motivo desa denuncia. Bueno, as bases do encargado.
decía o concelleiro de Urbanismo, se daban licencias con informes xurídicos en contra. Caramba! Caramba! Ollo co informe de Secretaría. Ollo co informe de Secretaría. Mais que nada, porque teñen vostedes xa os antecedentes dos auxiliares administrativos, que tamén telita. E continuaron, E continuaron. Non importa nada. Nosotros no, como dicen vostedes. Queremos decirlle que temos aí que é escandaloso, porque totalmente en contra, non é por un apunte que ademais se pode susanar, totalmente en contra. O tema das auxiliares, o tema dos administrativos, digo dos auxiliares porque está nos xuzgados, o tema dos administrativos, etcétera, etcétera. Por eso, consejos vendo que para mí non tengo, porque demoledor, demoledor, tanto nun caso como outro, pero tiramos. Pois as licencias en Magalofes que os den outros, pois non hai auga. Porque a cofradía non interveu no acto desta fin de semana. Dentro da programación se incluía a súa participación e finalmente podemos coñecer que non foi así. Nos gustaría que nos expliquen os motivos por que a cofradía non participou en este evento que curiosamente tan relacionado está con este sector e que temos unha cofradía no noso concello. A Axencia Tributaria comunica un expediente sancionador ao Concello polo ingreso extemporáneo do IVA. Nos gustaría que nos explicasen por que se produxo esta falta de xestión. Tamén o Concelleiro de Urbanismo en anterior pleno nos comentaba a súa vontade de axudar a comunidade na Avenida do Tarrío número 37, porque lle preguntábamos se o Concello iba a aportar algo en relación con esa obra, viñeron os veciños ao pleno, que había un compromiso municipal para aportar unha parte, o Concelleiro de Urbanismo decía que pola súa parte non, pero que lle iba a dar facilidades en relación coa tramitación da licencia. Desgraciadamente, vendo as resolucións da alcaldía, vemos que esas facilidades non están. E nos gustaría saber en que vai consistir a súa vontade de axudaros. Nos lo preguntan os veciños. Tamén nos preguntan si por parte do Concello se vai asumir esa parte na que se obligaran. E nada máis. Moi ben. Bueno, pois vamos alá. Creo que, vamos a ver, de principio nos fala de varias entradas por rexistro e eu, si me podría repetir, porque de memoria non o sabemos, ya miramos e ya contestaremos no seguinte pleno, porque... Pero non se quede perdón, alcalde, non se quede co tema do rexistro, quédense coas preguntas en concreto. Se existe un recurso dos administrativos, un recurso dos educadores sociais, si o tema dos EPEs. Eu solamente yo digo por si despois o queren localizar. Vale, pois, miren, vale, pero... O Roda Travesa. Eran tres, me parece que me dixo tres seguidos, que non me deu tempo de tomar nota. Te repito, unha pregunta é se son coñecedores, se nos poden explicar, porque o Colexio de Educadores Sociais presenta un recurso administrativo, pero a que? A que presenta ese recurso administrativo? A que resolución? Sí, correcto. Vale. Despois tamén preguntamos que entrou por rexistro, pero bueno, un listado de valores dados de baixa de acordo cos convenios urbanísticos firmados entre SEPES e o Concello. Nos entendemos que se vai a referir ao porcentaxe que pola venta de parcelas do polígono tería que ter recibido o Concello. Pode ser isto así? E o terceiro é que a Axencia da Protección da Legalidade Urbanística, a APLU, solicita unha información sobre unhas obras consistentes nun camiño de Zahorra na rúa Travesa número 38. Entón, nos preguntamos, que pasou? Vale, correcto. Pois así se quedan esas tamén. Vamos a ver. Sobre Valedor do Pobo, que isto é unha reclamación que fai unha veciña, precisamente en esa zona que comentaban, que lle chaman tamén, sí, que a Rocha, detrás do cementerio, na zona do cementerio de Fene. E, bueno, que se está comprobando para darlle contestación ao Valedor do Pobo. Non hai servicios en aquela zona, sabemos esa problemática que hai, e, bueno, se contestará en breve ao Valedor do Pobo. Despois tiñamos por aquí
creo que me fixo, falando sobre os pasos elevados da DIF, creo que se mezclaron aí dúas cousiñas. Por un lado, o que aí hai un paso, o entendín eu mal, o paso elevado de arriba que vai ao cruceiro, por un lado, que ese é un proxecto que quedaron en que a finales deste ano xa debía de estar aquí, se faría un novo proxecto que nos pasaría a DIF. De momento non entrou, se están facendo xestións para unha nova visita e a ver se nos poden pasar dunha vez se está feito o proxecto novo. E, polo outro lado, bueno, ese é o que ten unha comunidade que, bueno, creo que xa estaba amañado, pero, bueno, e despois está o de Antonio Montero, que ese tamén ten outra... Vale, bien. Pois ese estamos pendentes de proxecto. Hasta que nos entreguen o proxecto, lóxicamente non sabemos exactamente os metros que vai facer falta, bueno, hai unha, como xa lles comentamos no seu momento, hai modificacións cos antigos proxectos porque a seguridade do ferrocarril pois cambiou desde aquela e teñen outras alturas, teñen outras baixantes, entonces estamos pendentes desos. Sobre o centro de saúde, pois lle comento porque desde o Concello, xa desde fai moitos meses, o ano pasado, houve diversas reunións coa xerencia da área sanitaria e incluso se tratou este tema tamén co conselleiro cando veo aquí a FENE o cribado no mes de febreiro. O que se nos pedía, en todo caso, o que tiñamos preparado coas certificacións e todo, era unha ampliación do centro de saúde que tiñamos. Eso era a primeira solución e sobre esa solución se estaba traballando. Xa se comprobara se había disponibilidade na parcela actual, bueno, todo isto. Entón, agora, bueno, pues vemos que este mes, a principios de mes, nos mandaron unha carta, o conselleiro nos manda unha carta que deciden que, bueno, pues que se vai facer un centro de saúde novo en Fene, unha segunda fase. E o que nos pide o conselleiro é que determinen unha necesidade de parcela cunha edificabilidade de 2.600 metros cuadrados. Isto é o que nos pasa. Bueno, pois xa nos reunimos coa xerencia da área sanitaria outra vez. Ahora esperaremos, supoño que será despois da semana esta con festivos, tamén nos reuniremos coa Dirección Xeral de Investimentos para que nos aclaren exactamente que é o que necesitan. Porque, claro, estamos falando de edificabilidade. Se se pode facer en un solo edificio, se ten que ser esa superficie, eso non lo van a aclarar en esta reunión. E sobre eso, pues bueno, estamos facendo xestións para ver se podemos conseguir un terreo, se pode ser no mesmo terreo que temos, se ten que ser en outro terreo. O caso é poñelo a disposición da Consellería canto antes e o que pretenderíamos sería, ou polo menos esa é a nosa intención, que sexa o máis céntrico posible. Se pode ser na mesma zona do que está, e esa, xa digo, estamos pendentes sobre desta reunión, que supoño que non la darán xa para despois destos días festivos, e sobre eso, bueno, pois iremos traballando, lóxicamente. Sobre o tema dos nichos e dos columbarios, bueno, pois mire, o que queremos facer antes de nada é, con urxencia, trasladar os restos de todo ese bloque que está en peligro de vis abaixo. É urxentísimo, estamos, bueno, falando con todos os propietarios dos nichos, incluso se están presentando por rexistro solicitudes voluntarias de traslado, e xa se falou tamén con Sanidade Mortuoria para o que se necesita para facer que é o que necesitamos para facer o traslado masivo de todas estas, bueno, restos que hai en eses bloques. No momento que se faga eso e se traslade eso, empezaremos, bueno, xa empezamos, pero con unha modificación da ordenanza, lóxicamente, e do regulamento, porque, como vostedes ben saben, bueno, pues teremos que modificar o regulamento, porque agora hai columbarios, hai unha serie de cosas que antes non existían, e en eso se está traballando. Pero o máis urxente, xa les digo, é primeiro o traslado e poñerse de acordo con todos os propietarios para poder facer ese traslado. Comentaban, bueno, isto, ainda que é cousa de obras, o certificado ese número 5 da obra do cementerio, pois vamos a comprobalo, pero creo que debía haber
non me sona, creo que debía ser a cero ou algo así, pero bueno, comprobaremos se a concelleira se lembra, pois xa perfecto. Vamos a ver, tiña por aquí tamén Consellos de Contas. Sí, efectivamente, entrou por rexistro estes días do Consello de Contas unhas aclaracións referidas a contratos non do 20 e do 21. Non lembro se era 18, 19 ou 19 e 20. Sí, seguro. Si o 18, 19, 19 e 20. Eso entran ahora, pero bueno, habrá que comprobalo. Parece ser que é un impreso que non se asuntou no seu momento, se asuntará e fuera. Vale. Xa lle digo 2021, seguro que non é. Eso seguro. Sobre a marquesina de Marqués de Figueroa, pois bueno, mire, como se suele decir, me alegro moito que me faga esa pregunta. Xa sabe o concelleiro que lle vou decir, hai uns plenos, se pode mirar, quedou vostede en decirme donde... Non, pero aquí mesmo fai 3 meses ou 4 meses quedou vostede en decirme con quen falara ou onde estaban esas famosas marquesinas. Bueno, lle podo decir que houve reunións en mobilidade, en Compostela, e se lle preguntou, en teoría, ao director xeral e aos 2 ou 3 que estaban ali con el, miraron e me din que nunca houve ninguna solicitud, ni nunca houve marquesinas para Fene. Entón, eu lle volvo a insistir. Ahora será cousa de que o fagamos nós, lóxicamente, vamos a facelo nós, pero lle agradecería, porque usted dixo en este pleno que vostede sabía como estaban, onde estaban, a quen se... Vale, pois... Pero a Policía Local non soluciona... Na Consellería, nin infraestructuras, ninguén ten ningunha nota de que para Fene lle foran a mandar, como dixo vostede. Entón, bueno, non se preocupe, porque eu, lóxicamente, se vostede me di que as tiñan pedidas, que as tiñan concedidas, eu pregunto primeiro, e me din que nin estaban pedidas, nin estaban concedidas. Lóxicamente, xa, pois, mire, vostede minteu en este pleno, porque dixo que as tiña pedidas e non as tiña. Bueno, pois, na Consellería nos din que nin estaban pedidas, nin estaban concedidas. Entón, teremos que facer, lóxicamente, nosa xestión, porque queremos cambiar esas marquesinas, por suposto. Pero, bueno, estou esperando desde fai meses que vostede me dixo en este pleno que me diría en donde, como e quen... E pasaron 3 meses e vostede non me contou nada. Entón, preguntei onde había que preguntar e me din que nin se pediron, nin estaban concedidas. Eu hasta aí chego. Faremos a xestión nós, lóxicamente, e intentaremos colocalas, claro. Me pregunta por asinaturas de subvencións destas, e que hai unhas que foron as que se asinaron onte ou antonte, estes días son as de concurrencia. As nominativas son, sí, as outras son nominativas. Entón, por eso se fixo en distinto... Non. Con unha asociación, yo digo, Cruceiro, unha subvención nominativa, non é concurrencia. Se firmou en solitario, con Felicia nominativa en solitario. Co resto se firmaron no pleno, que sale usted nas fotos. Sí. No, pero aparte... pero hai unhas... Vale, pois as nominativas, porque as asinamos en función da axenda de cada un das asociacións, cando eles poden vir, lóxicamente. E me pregunta, que me sorprende, por eso reía antes, convenio da FEGAM de limpeza, é que todos os anos, que eu sepa, desde fai moitísimos anos, moitísimos anos, temos esa subvención que nos facilitan, que se xestiona desde FEGAM, que nos dan para a limpeza dos colexios. Saben que todos os anos hai unha subvención, non sei se son 14 ou 15.000 euros, e se xestiona desde FEGAM. Entón, todos os anos mandan este papeliño, pero desde fai 10 ou 15 anos. Sí, no, perdone. Esta subvención leva en este Concello, non me atrevo a decir, pero eu desde que estou aquí sempre. E é unha subvención que nos dan para o colexio, creo que é de San Valentín, en donde temos que xustificar, ben con personal propio, con personal externo, se acordan vostedes. Isto non lo mandan todos os anos desde fai 10 anos, Bueno, 10 anos, polo menos. Bueno, eu xa lle digo, isto é o que hai, e creo que... me comenta algo aquí, que non sei se o concelleiro, pero de Axencia Tributaria.
Non sei, supoño, non sei exactamente cal é, supoño que a mellor algunha complementaria, algunha cousa que se tuvo que facer e que lle presentarían algún recargo. Non o sei, yo podemos comprobar e informaremos desto. Si lles parece, seguimos. Sandra? Eu contestarei sobre o recurso administrativo no seguinte pleno ou enviarei a resposta por escrito. Concelleiro de Facenda e Urbanismo. Sí, nas preguntas que fixeron a través do que se pregunta por registro de distintas entes, entidades e comentarios de persoas no que nós teñamos a información, pois as que señan de responderlle o concelleiro lle responderei por escrito e as que señan que están en expedientes administrativos no Concello, pois obviamente poden pasar a velos porque non me corresponde, creo que non me corresponde a min andar mirando de contestar determinadas cuestións que entran por registro. Non sei, se hai unha cousa concreta de augas ou da APLU que o queren ver, a miran e andando. En todo caso, o que hoxe comentan aquí, pois, lles darei, bueno, por escrito, non? Xa digo, aquelo que teñan dereito a poder ver, porque están os expedientes aí, se dirixen e o piden e ven e listo. Non sei, Cristina, justo. Hola, boa tarde a todas e todos. En canto a gastos da pirotecnia, eu xa comentei aquí que foran 5.250 máis IBE. Si realmente queren a factura física, pois xa facilitaremos. O que pasa é que a factura física entrou este mes, eu pensei que co importe que era suficiente, pero si queren o papel, pois se lles dará o papel. En canto aos fondos que se vai facer cargo, eu nunha comisión que se fixo de cultura, xa comentara que se iba a facer durante o carnaval un espectáculo pirotécnico, se fixo unha retención de crédito para ese espectáculo pirotécnico, despois chegaron unhas medidas por parte da Xunta na que se cancelaban eses espectáculos, ese importe quedou con esa retención de crédito, como entendemos que a pirotécnica non foi a responsable de non poder realizar ese evento, pois se tira deses fondos que a retención está feita. E nada máis. Concelleira de Ensino, Deporte. Hola, boa tarde a todos e todas. No que respecta ao aparcadoiro de Barallobre, pois está esperando a ver o que resposta a Diputación. Penso que nada máis. O de regularizar o uso da pista de tenis, en principio no Concello non temos pistas de tenis, temos pistas de baloncesto ou pistas polideportivas. Sí que se poden usar para o tenis, pero non son de tenis. Estamos mirando o tema, xa están preparadas para ver como, o sea, que as analicen legalmente. Servicios sociais? Bueno, con respecto ao tema da programación do día 25, a verdade é que me sorprende, en calquera caso, se non recibiron a invitación, pido disculpas, pero si enviamos a convocatoria, o sea, a invitación, porque de feito o correo do señor Serantes nos daba error e comprobei no rexistro de entrada que estuvese correcto. Por eso me extraña, pero bueno, mañá falarei coa persoa que o enviou a ver que pasou ou se lle viñeron rexeitados, pero bueno, en principio si eu tiña idea de que estaban enviados. Con respecto, bueno, ao que me pregunta de servicios sociais de máis de 30 persoas, pois mire, o preguntarei porque non o sei, foi unha parte do traballo diario, o pregunto e quero pensar, polo que vostede me di que é algo do SAF, me imagino, pero tampouco o sei, pregunto e lle contesto na próxima, na comisión ou no próximo pleno. Ana. Hola, boas tardes a todos e a todas. A pregunta que me plantexa non deixa de sorprenderme. Eu voulle responder por qué. En primeiro lugar, porque os documentos contractuais colgáronse na páxina web. En segundo lugar,
porque este proxecto executouse en base a unha subvención concedida pola Consellería do Mar e tramitado polo GAL Golfo Ártabro Norte, que ten como obxectivo valorizar e comercializar os nosos produtos, realizando actividades de exaltación e promoción de produtos do mar de Fene e da nosa ría. Non pon en ningún momento que sexa da Cofradía de Barallobre, pon da nosa ría. Terceiro, este contrato adxudicouse seguindo en todo momento os requisitos da mesa de contratación. Por certo, que o seu grupo estaba convocado e non asistiu, o que lle permitiría facer un control da mesa de contratación e saber de primeira man que obligarlle a un adxudicatario a contratar un suministro ou un produto é unha irregularidade. Pero, polo contrario, dedicouse a divulgar un argumento que carecía en súa totalidade de coherencia, actuando en todo momento de mala fe. E quero matizar que o que dixo é totalmente falso. Aproveito para dicir o que dixo nos medios de comunicación é todo falso. Tendo en conta que a empresa adxudicataria... Partido Popular, quere dicir. Se quere correxer, verdad? Sí, por suposto. Pero... É que creo que foi o que dixe, non? Bueno, non entremos outra vez en diálogo. A pregunta, por eso me dirixín a usted. Vale, o Partido Popular, de acordo. Quero matizar que o que din é totalmente falso, tendo en conta que a empresa adxudicataria co primer proveedor que contou para a súa degustación, e así me consta, foi co patrón da cofradía. Repito, para unha degustación, non era para unha festa. Ao patrón lle pareceu pouco material, pero, repito, era unha degustación. Polo tanto, a cantidade de marisco non é o mesmo que se é para unha festa mariñeira, por exemplo. E que foi decisión do patrón e non da empresa deixar de contar con eles. Non obstante, e como así estaba previsto nos pliegos, todos os produtos mercados para o show cooking foron mercados na súa totalidade na ría de Ferrol, como así o verificou a empresa contratada para o evento e a encargada do evento tamén, Bea Sotelo, coñecida por súa profesionalidade neste sector, e así conta con un amplio currículum, ademais de unha estrela Michelin e sendo mellor cociñeira do ano 2008, co cal creo que ela distingue os que son produtos da ría e os que non son. Tamén quero decir que contouse para a realización dos produtos coa Cofradía de Barallobre e cando faltaba o último por realizar, unha vez máis foi o patrón o que decidiu deixar de abastecer este material. E por último, para rematar, paréceme unha acusación moi grave e sin evidencia ningunha e sin contrastar a información as súas descalificacións, repito, tanto a empresa adxudicataria como ao evento en sí. Concelleres e servicios, obras e servicios. O tema do semáforo de Maniños estropeouse o fin de semana co tema dunha tronada que houbo, co cual queimou unha peza e está a mañarse. Co tema da limpeza de cunetas, desde Obras e Servicios estáse limpando algunhas desas cunetas que vostede di. Con respecto ao tema dos parques, están valorados e están para contratar. O tema de mantenimiento de Chamoso, realmente vostedes sempre di que somos pouco ambiciosos, desde esta vez en Chamoso igual somos un pouco ambiciosos e por eso non fixemos nada. Con respecto ao tema da limpeza de varias de Marques de Figueroa, pois o vento que fixo que caeran moitas follas, e limpouse. Sinto que vexa e que non lle guste o otoño. En Tarrío, o que se fixo foi abreuse ali pola parte do colexio, porque a comunidade tiña a dúbida de que a auga viña dali.
nos abrimos ese espacio de terreo, con todo o que choveu nesta temporada, a auga non entrou. Co cual, eso dinos que a auga non ve dali. Entón, por moito que este enchoupado o terreo, realmente a auga non se bota de ese terreo para outro lado. Esta semana estuvemos ali, tanto coa empresa que vai a facer a obra de a comunidade como co encargado, aí eles pensan que eles queren meter ali un drenaxe. Entón, están valorando a posibilidade, eles quedan máis tranquilos de meter ali un tubo e un drenaxe, porque les din que agora que está aberto, que preferen metelo. Pero non que nos teñamos que meter nada ali, ni que a auga a botemos nós á comunidade, porque con todo o que choveu e con todo o que se encheu ali, desde que abrimos non entra auga. Entón, a auga non entra por ali. Quedan un montón, se me dice, medio rural, nada, medio rural. Queda o rebacheo de Río de Sá, sí, perdón. queda a Plaza Verde, sí. Queda o escrito de asociacións de pais, de nenos con actos. Pois diga yo Iván Puentes. Ahora, non lle pude, ahora o bloque, e xa llo dixemos. Si lles parece... Mira, tamén quedan, que esta eu creo que sí que non la pode contestar, porque non entendemos moi ben a explicación que nos dixo o señor concelleiro de Urbanismo, porque nós non estamos preguntando por datos particulares en relación si existe un camiño de Zahorra na Rúa Travesa número 38, preguntamos se foi o Concello quen o fixo, simplemente se non foi. Digo que quedan moitos temas, o tema das placas solares, o tema dos contratos de Naturgy. Despois non nos explicou o tema do parque eólico de Cabeiro, a autorización que presenta a delegación do Goberno en Galicia para o tema do parque eólico, tamén lle preguntábamos por eso, se van continuar vostedes mantendo a palabra e o compromiso cos veciños, o soterramento das liñas de alta tensión. Comunicación do Naturgy. E nada, rogar que a herencia que temos desa plaza que se manteña, que se faga un mantemento como se fixo cando gobernaron outras persoas, porque realmente este señor está moi mal. Espera, no, pero é unha comunicación porque cambian as tarifas. Entonces, realmente non é que se acabe o contrato, están comunicando que chega aí, que se vai revisar o tema do importe da luz, porque vostedes sabe que o tema este da luz, ora mandanlle unha carta na que lle comunican que realmente ao final acaba ese precio, pasa a ter outro precio, porque antes non lle mandaban, porque a luz tiña o mesmo precio, pero ora como sube, baixa, non sei que, cando chega o momento mandanlle eso, pero non que se cambie de contrato. Estudia estas estudios. A ver, dúas cousiñas que tiña por aí, efectivamente, Camiño Río Sá, efectivamente, non é Camiño Río Sá solamente, se están revisando todos porque existe máis, non é só o Río Sá, se fixeron un lote deles e ahora se están preparando o resto para seguir o rebacheo. Vale, entonces, se van non por zonas, senón se van facendo contratos en función das zonas máis prexudicadas en ese sentido. Me comentaba algo do rexistro parque eólico. Teño que comprobar, pero en principio eu creo que se están o Concello fixo diversas alegacións e o que fixo foi notificar as carencias que tiña o proxecto. Non podo saber exactamente que é o que poñen agora, pero me imagino que o que estarán contestando ou intentarán contestar desde serán a esas deficiencias que tiña o contrato. Non altera para nada o que había feito hasta agora por parte do Concello.
O das líneas de alta tensión, pois mire, lle podo comentar que eu, desde o propio Bloque Nacionalista Galego, insistimos unha e mil veces en ese soterramento. Non sei se tiñan... Bueno, pois se está solicitando ante, mire, desde as empresas, a Xunta, ao Ministerio, unha e outra vez. Se está, en eso, por suposto, que seguimos con isto. E creo que o resto creo que xa non... Sí que non queda nada. Vale, pois damos por rematado o pleno e hai dúas preguntas. Remata o pleno. 20 e 32. Sí. Toñín, por favor.